acabar com isto, não dá para jogar. Já sei do que preciso, sei do fundo do mar, se cansa tudo isso, não dá para falar. E fazes muito bem, estás a procurar, mas longe daqui é, tá pronto para show. Já sei do que preciso, não está perto do lar. Vou acabar com isto, mas tu queres jogar. Já sei do que é preciso, é só coisa de já. Se cansa tudo isso, tu não queres brigar. E fazes muito bem, estás a procurar, mas longe daqui é, te pronto para show. Já sei do que preciso, não estou perto do mar. Vou acabar com isto, não dá para jogar. Já sei do que preciso, sei do fundo do mar, se cansa tudo isso, não dá para falar. E fazes muito bem, estás a procurar, mas longe daqui é, tá pronto para show.
Estamos entón. Bueno, primeiro de todo, benvidas e benvidos a este Masters da Internet, o primeiro encontro transversal dos creadores de contido en galego en Internet. Eu síntome moi afortunada por estar aquí esta mañán e, sobre todo, por estar tan ben acompañada. Nesta mesa, estes relatores maravillosos que teño aquí, imos falar un pouco sobre todo, de YouTube e do podcast, pero tamén do resto de redes sociais, porque aquí hai creadores en todos os lados. De feito, teño aquí cousas apuntadas que dicen eu isto non está ben. E nada, imos comezar xa. Eu preséntovolos brevemente, pero quero que tamén se presenten eles, porque a min xa se me perde un pouco todas as redes sociais nas que anda esta xente. Temos por aquí a Isaac González, que o teño apuntado como Podgalego, porque é un dos fundadores de Podgalego. Teño a Samuel L. París, que é de MBA Mal. Teño aquí a Carme Prol, do podcast Café Derbi 21. Teño a Ola Xon Mario, que me mandou presentalo así, porque non quere dicilo o seu nome. Non podes dicir, non pasa nada. Xa todos o coñecemos así. Ola Xon Mario. Teño apuntado aquí de lado YouTube, pero bueno, todos o coñecemos de outras redes sociais. E temos tamén a Née Barros, que tamén teño apuntado aquí YouTube, pero non é tal cousa tampouco. Bueno, é un pouco variado. Un pouco variado. Entón, vou-vos pedir que expliquedes brevemente quen sodes, que facedes, cal é a vosa presenza en Internet. Primeiro imos comezar así por orde, despois xa o que pretendemos é que faledes entre vós e que xurdan aquí tamén temas que eu irei sacando. Temos un vídeo para ver antes, pode ser? Antes de que eles se presenten ou esperamos a que se presenten os relatores? Vémolo primeiro? Bueno, presentamos. Ou non? A ver. Ola, chusas, colledesme aquí experimentando para crear un Frankenstein do noso país. Si, acertáchedes, non é outro que o gallego normativo. Esa lingua inventada por académicos de Santiago que non se fala nas aldeas, nin así, non sabes? Sacar a fraga nun helicóptero. Ostras. Objetivo final. Algo así, que lle poña incluso un fío musical de frases súas en bucle. Un sarcófago de chocolate. Usted a mí no me va a decir cómo tengo que hacer las cosas. Sempre me ando a queixar de que na literatura galega e en todas as literaturas en xeral hai moi pouca representación da diversidade. E como sempre ando a queixarme deste tema e eu quero que haxa máis representación trans, decidín facela por mí mesmo. Pokémon, foste Pokémon, foste facer Pokémon. Sí. En serio? Sí. Pois... Tampouco que os vira moito, pero pois sí, onde fun máis de Soboco. Desde logo, xa. O de Locomía foi brutal porque Locomía chegaron, eles estaban acostumados a actuar en Valencia en discotecas. Entón o seu manager chegou cun Discman, tío. Te acordaste de Discman? Entón a prova de festival con Discman, tío. Claro. Mira, déixame quitar esta merda porque xa me quentei. Aí os temos, é moitísimo máis. Comezamos entón con esa presentación breve. Por favor. Pois nada, eu estaba estudiando na universidade, metínme nun estudio de radio e acabei aquí, non? E polo medio, pois hai unha serie de pasos que foron descubrir o podcasting, facer o primeiro podcast en galego, e pois despois ver unha falta de coñecemento dos podcasts que había na altura e facer unha páxina con un listado de podcast. E logo, pois, moitas máis aventuras en outros podcasts, pero o que me trae aquí un pouco é pois, esa lista que se vía, que de feito era gracioso, porque, claro, estamos YouTube e podcast aquí, e entón fan un vídeo e, obviamente, pois, os do podcast non podemos sair, porque unha das características é que soe audio. E entón, pois nada, reunimos nesa web todos os podcasteiros e seguimos hasta hoxe, e iso fai máis de 15 anos, así que nada, Claro, era o que che ia a Ovellenial preguntar. oficial do Carballo Interplay. Isaac González, que por certo non dixen o nome, pero Podgalego, en que ano comezastes? Que eu creo que é algo a destacar. Pois mira, teño que facer a resta porque non me acordo exactamente do ano, pero fai máis de 15 anos, poñe no 21, pois 2006, por aí. E facendo podcast, eu creo que de 2005, máis ou menos.
Ademais, con diferentes fases que tivo Pod Galego, non? Diferentes renovacións, diferentes maneiras de adaptarse aos tempos. Sí, ao principio, claro, era unha fase de descubrimento total, porque era un medio novo, de feito, un pouco o truco para ser o primeiro podcast é que era informático, entón podía facer todos os pasos que eran daquela moi complicados, así moi sinxelo, non? Entón, nesa primeira fase, o que facíamos en Pod Galego era divulgar moito como facer podcast, un pouco as bondades de todo isto. Claro, hoxe xa sona un pouco raro, pero daquela internet era só escrito, non? Entonces, levar o audio era pois, unha pasada, porque aparte de introducir a música, pois tamén introducíamos as conversas como as que temos agora, e esa foi a primeira fase. Logo, a segunda fase, pois foi un pouco de baixada, un pouco de intensidade, de que morreran moitos dos podcasts, de feito, nós deixamos de ter a web nada, pois, eu creo que uns meses, e logo retomamos con un pouco menos de forza. A idea era, en vez de divulgar o que era a plataforma e o que eran os podcasts, simplemente ter un listado. E a raíz do Carballo Interplay do ano pasado, que nos xuntou tamén a varios podcasteiros, pois empeza a cuarta etapa, que foi a de intentar crear comunidade, de non ser só un listado de todos os podcasts que hai, sino de crear unha pequena comunidade, que ademais coincide con un estourido enorme de novos podcasts, eu creo que tamén, en certo modo, pola pandemia, non? E por estar na casa, pero que son impresionantes. De feito, pois, eu creo que máis que duplicamos en un ano os podcasts que tiñamos no listado, non? Esas son un pouco as 4 etapas nestes 15 anos. Unha especie de rexurdimento houve, non? Que tamén trataremos aquí o tema dese rexurdimento do podcast, de alguma maneira. Sí, é certo, sí. Samuel París. Dime. Contame, quen es ti, que fas en MBA Mal? Que fajo en MBA Mal? Pois polo vídeo previo, partirme sin puto sentido de todo o que vai dicindo os demais. Nada, temos un podcast aí que montei con Alberto, un compañeiro que era naquela altura de traballo, jiji jaja, por aquí por alá. Escoitamos máis ou menos os mismos tipos de contidos, interesábamos máis ou menos o mismo tipo de enfoque de cara a crear contidos. Aquí estamos, aquí non ten moita máis romanticismo Non ten máis romanticismo, entón, pero a ver, contanos que temas tratades, a quen entrevistades, cal é a vosa liña a seguir. A liña a seguir é o jiji jaja pretendido. O jiji jaja. O jiji jaja pretendido, nunca conseguido, non sempre conseguido, perdón. O enfoque do programa é que somos un programa formativo de posgrado, gratuito, de balde, para claro, que a idea principal, non? Para que a xente o pete na vida. Se tes un título na Universidade da Vida, necesitas un puto máster, MBA Mal ese máster. É un pouco como enfocamos. E a partir de aí, pues, en cada programa tocamos un tema, sobre el desarrollamos distintos enfoques como para poder petalo na vida, e traemos unha persona que nos dé unha masterclass sobre o asunto. E aí, pues, bueno, aí traemos diferentes perfiles. Pues, por exemplo, viñan a xente de Café Derby, ven xente da música, da literatura, do jiji jaja tamén. E pouco máis. É xogar co formato, enredar e nada máis. E como comezastes a crear contido? Cal foi tamén a principal motivación? Molábanos o tema, estamos moi unha onda de comedia, de consumir bastante comedia, compartir contidos de comedia, tanto de podcast como de outro tipo. E tiñamos a idea de facer algo, non sabíamos se era un podcast, e xa cando foi o da pandemia, eu xa tuvera a idea fai tempo de facer podcast na altura de cando estaba o Commons Baby de Isaac no 2010 ou así. O que pasa que, bueno, daquela tiña máis líos, máis historias, nunca puden acabar de facelo. E sempre tuve ese gusanillo do tema do podcast e agora que quedei máis liberado de outras historias, pois pude meter nesto. Seguro que tamén vos animou o feito de ver que cada vez hai máis podcast que tamén como que está de moda, non? Non? Para nada? Pois eu diría que sí. Se me preguntas, no, a verdad que no. Non? Foi unha decisión propia e xa está, vale. Sí. Sen deixarse levar polas modas. Nada de mainstream. O ambiente que había no momento. A ver, o tema é que o podcast frente a outro tipo de formatos é moito máis sinxelo de armar, sabes? Son pillar o Zoom e gravar entre nós, senón a mellor faríamos teatros. Pero eso implica chamar o concello, que chabran o pabellón e toda a historia. Entonces, bueno. Seguimos entón co podcast por aquí. Carme Prol, Café Derby 21. Quen és e que facedes? Contanos. Pois, bueno, eu son Carme, eu en teoría son xornalista, o que implica que pasei pola Facultade de Comunicación, non implica moito máis, xa vos lo conto agora. E na facultade tiven a sorte, ou desgraza, de coñecer a Nico e a Adrián, que son os compañeiros co que temos este podcast Café de Derby 21. E claro, naceu por dous motivos principais. Primeiro, por a desesperanza existencial
de ser pois 3 mozos recén graduados que non atopaban traballo, que querían facer algo relacionado coa comunicación, porque o xornalismo puro tampouco facemos, e porque nos creíamos absolutamente simpáticos e graciosísimos, porque vivíamos xuntos e, claro, pois mítica conversación de compañeros de piso na cociña durante horas, na que falábamos do que nos gusta a nós, que sobre todo pois temas así culturetas, digamos, pois de xente modernita, dos días de hoxe, de actualidade, tamén temas sociais, pois feminismo, estas cousas. E acabamos esas conversas dicindo, joder, que poderíamos ter un podcast disto, inda que igual a xente sudaba absolutamente esas conversas. E logo tamén tivemos a excusa de estar no paro, ter moito tempo, e imos crear un proxecto. E tamén utilizar ese proxecto, pois iso, como excusa para convidar a xente coa que simplemente facíanos ilusión falar, que pois o tipo de convidados que temos, pois xente galega de todos os ámbitos, que tocan absolutamente todo, coa que decimos, joder, pois unha conversa pois sobre algo, sobre xornalismo super interesante, sobre Mario, sobre o Drag Race e sobre YouTube, pois a tope con iso. Foi un pouco esa a idea de como nacemos. Seguimos entón co podcast cambiaríamos entón ao YouTube, parece, pero non, porque o Laxon Mario agora tamén ten podcast. Contanos quen é o Laxon Mario e que faz brevemente. Bueno, o Laxon Mario, bueno, supoño que son eu, non? Son eu, pero en internet. Bueno, xeralmente xente na vida real non me chamamos Mario, se chaman Mario nomais. Pois nada, bueno, teño unha canal de YouTube que empecé hai 3 anos e pico, 3 anos ou así, non sei que. Bueno, agora xa non subo moito vídeo de YouTube, non porque non me guste facer YouTube, pero que me dá máis pereza, dame máis traballo que facer podcast e así. E agora fago máis podcast e así, que teño un podcast que se chama Airio Mío, que, bueno, claro, normalmente o contido que creo é o contido que me gusta consumir, non? En plan, dixo, ai, mira que graciosos estes señores, eu podía facelo mellor. Plot twist, non o fago mellor, pero, bueno, a ver, tampouco non dá moito noxo, entón subo igual. É eso, en plan, que, bueno, fago vídeos de YouTube e agora tamén fago un podcast que, bueno, en teoría, claro, me gusta o meu podcast de xente que vai ali a desbarballar, teñen así un convidado, falan así de mierdas e así, pero pareceme que está ben ter como unha liña que en teoría que é en plan que unha liña argumental para o podcast, entón falo de identidade, en plan, xente, pois, eso, cada capítulo chamolle según o consello, bueno, o consello ou sitio onde se xente, ou se outro día fixo un señor de Cuenca, e chemelle Cuenquidade, de que obviamente é dun sitio concreto de Cuenca, pero bueno, que é moi fermoso, vou sacar, non sei cando, pero nun destes días. Eso. Iso tamén vai a YouTube, non? Sí, claro, tamén o subo a YouTube, así. Que é a rede principal, digamos. Sí, xa, claro, eso tamén me debato bastante, así, porque, claro, a xente normalmente coñóseche por unha cousa, así, e claro, estar así tan en plan desperdijado por tantos sitios, é un pouco difícil, en plan, decir, claro, fai isto, pero tamén fai isto, é un pouco así, en plan, caótico, así. Sí, de iso falaremos despois tamén, que a mí tamén me interesa. Pero sí, en plan, fago YouTube e fago podcast ese, en plan, falando de identidades, e así, iso está. Nevarros, que tamén teño aquí apuntado como YouTube, pero moitos coñecemos tamén de Twitter. Contanos un pouco brevemente o que faz. Entón. Pois eu estou un pouco en todas as redes que me dá a vida para estar. Agora mesmo estou en Twitter, TikTok e Instagram. De feito, tamén teño un proxecto por aí que aínda non está publicado, mas tanto en podcast como algo por aí en Twitch anda, non podo adiantar moito máis. Mas eu sí que veño aquí polo YouTube, porque eu cando empezou todo da pandemia e cando nos confinaron eses poucos días que acabaron sendo meses, eu estaba a estudar segundo de bacharelato, estaba a prepararme para Sabao. Entón, eu son unha persoa que precisa para aprender moita interazón e falar con xente, e aprender máis que chapando os conteúdos, falando. Entón, chegou ese momento en que nos ían fechar e íamos ter que continuar estudando todo o conteúdo de segundo de bacharelato. Entón, eu pensei que podía empezar a facer vídeos, porque era algo do que gostaba, explicando algunhas materias, pois para ter os conteúdos máis claros e tamén ter algo que me motivase a facer cousas durante o propio confinamento. Entón, algunhas amizades, falando deste proxecto con elas, o que me dixeron foi, e por que non nos subes a YouTube? Porque eu xa había moito tempo que quería facer algo no YouTube sobre literatura en galego, porque é do que eu gosto, mas non me atrevía, porque non lle acababa de ver interese a pois facer, por exemplo, un canal falando daquilo que me gustaba ou non me gustaba dos libros. Entón, iso foi como unha excusa. Empecé a subir resumos do temario que ao final empezaron a chegar a xente que estaba estudando a Sabao. Entón, foi moi gratificante ver como empezaban a empregar nos centros de ensino,
como había picos de visualizacións cando era selectivo, por exemplo, que é moi gracioso, por exemplo, saber que temas está a estudar a xente para selectivo, porque teño algúns vídeos que teñen moitas máis visualizacións eses días, mas despois xa empecé a abrir o conteúdo para recomendacións de libros, tamén teño feito algunha iniciativa como o Legalego Challenge para dinamizar un pouco a literatura. E despois, como eu son unha persoa trans, que é algo que gosto moito de reivindicar porque non hai moita visibilidade neste tema, unha persoa trans non binaria, agora estou intentando abrir tamén o conteúdo para falar destas temáticas que normalmente non temos moita oportunidade de aprender e que penso que pode ser interesante falar delas no YouTube. En galego, ademais, que non hai moito conteúdo. Si que está Un rapaz Transquilo, que é un canal que recomendo moito, mas aínda falta moito por facer. Teño constancia, ademais, de que axudastes a moita xente estudando, para Sabau. Constancia persoal, por iso digo. Bueno, eu xusto xa todos falastes máis ou menos desa temática variada que todos utilizades, o sea, que todos da que todos falades. Eu quería facervos a pregunta de que vos levou a facer esa escolla, pero xa todos máis ou menos a resumistes. Eu teño outra pregunta, que é se vos deixades levar un pouco pola demanda ou simplemente facedes o que vos gusta. Bueno, quen empeza? Se ao mellor vendo esas visualizacións que dixeches, pois dis, bueno, pois vou facer máis contido disto en particular. Ou se vos deixades levar máis polo que vos apetece facer. A ver, nós, por exemplo, temos un programa que é Mazar, non funcionou moi ben e funcionou mellor Cataluña. Seguramente volvamos a facer outro programa na liña de Mazar en vez de Cataluña. Non nos seguimos moito polo... Non vamos ao resultado, vamos a xogar bonito. Moi ben. Eu sí que é certo que me guío bastante polo que gosta o meu público porque, por exemplo, eu gosto moito de ver canais especializados en certas cousas. Sí que é certo que tamén gosto de algúns canais que un día falan dunha cousa, outro día fan un challenge, outro día fan un tutorial, mas sí que gosto dos conteúdos máis especializados, canais especializadas en cousas, é algo que ás veces boto un pouco de falta no YouTube en galego, aínda que, por sorte, están a sair cada vez máis. Entón, en canto a iso, sí que me especialicei un pouco máis en literatura, porque alén de que gosto, vexo que funciona e é un conteúdo que fai falta. De todos os xeitos, agora, por exemplo, é o que estou dicindo de que estaba abrindo outras temáticas, tamén por interese propio e porque vexo que é un conteúdo que fai falta. Claro, e ao mellor tamén un contido que che gustaría consumir, non? Claro. Porque tamén esa era outra das preguntas. Contido que vos gustaría consumir e que vedes que non se fai, ou que vos gustaría crear precisamente porque vedes que non se fai. Encontrades vos nesa situación algún? Bueno, por favor. Bueno, eso, tamén contestando un pouco ao que preguntaste antes, en plan do que o que máis éxito ten é así, claro. A ver, a gallegueirada, justalle mirar gallegueiradas, é así, en plan, sempre que poñas cosas de gallego é así, en plan, como, en plan, autorreferencialismo, é sempre vai ter visualizacións, porque a xente justalle, en plan, está todo o día a ser per aí con cosas del gallego, é así. Entón, sempre vai ter moita choia, así. Pero, claro, eu tamén intento, o sea, bueno, sí que, o sea, eu tamén me gusta así, en plan, facer así como mete contido sobre o gallego, falar sobre o gallego, así justame moito as linguas, non concretamente, bueno, o gallego concretamente, porque son gallego e a miña lingua de terra, pero, bueno, justame así as linguas en xeral e así, en plan, é todo iso, é a cultura humana, as súas diferentes manifestacións. Pero sí que me gusta tamén facer cousas contido, en plan, que a mí me gusta, porque, claro, moitas veces, en plan, bueno, que xa teño YouTube moitas veces, pero teme pasado estar mirando un vídeo meu, en plan, é como facer como unha abstracción así un pouco chunga e dicir, buah, tal, que divertido, que ingenioso, tal, e digo, claro, é normal. Obviamente que se pase divertido e ingenioso porque fíjate, sí, fíjatelo para ti. Pero, xa, claro, a ver, moitas veces ese contido que a mí me parece en plan moi entretido, moi divertido, moi educativo e todo o que queiras, ou así, tampouco non ten moito éxito, porque non hai moita xente que lle interese iso, en xeral, e menos en gallego, que hai menos xente que poida miralo, ou que sepa chegar a eso para miralo, e así. E iso. E que era a segunda pregunta? Xa me fun eu tamén. Os contidos que che gustaría consumir e se iso tamén depende da túa creación. Xa, claro, o sea, bueno, obviamente eu tamén creo cousas que a mí me gusta mirar, en plan, creo que xa o dixen antes, así, en plan, que dixo xente en plan facer esta cousa e dixo, eu tamén podía facer algo parecido en plan gracioso e tal, non sei que, non é moi gracioso. E tamén vistos ao futuro, que teñades, de se tedes pensado crear algo no futuro
con respecto a isto, cousas que viras que che gustaran e que agora que digas, bueno, pois ao mellor podo animarme a facer isto. Sempre tes así en plan, sí, mira, podía facer isto, isto, isto podía ser bonito, tal, non sei que, pero despois dices, má, que puta pereza facelo, tal, non sei que. Pero, bueno, a ver, de vez en cando sempre, por exemplo, o podcast, en plan, levaba como 2 anos ou así escoitando podcast todos os días, e dixen, vou facer un podcast eu tamén, e así, e dixo, bueno, a ver se tamén me escoito a mí mismo, non está mal, porque claro, gravo un día, e despois eu non miro máis, e despois dixo, mira que interesante tal, non sei que, está aí de contar e cousa. Bueno, non o que dixo eu, porque o que dixo eu xa sei, en plan, xa sei o contido que vou aportar, pero o que di a outra xente sempre é así educativo, é así, é bonito. Carme, que nos ías dicir? Sí, e bueno, no noso caso, que dicía antes, non era mentira, que nos empezamos a convidar a xente porque realmente era, nos queríamos falar con eles e nos, se tiveramos pois outro programa, que igual o hai, pero non o coñecemos, no que xusto esas persoas foran a falar desos temas, os coitaríamos. E tamén eu penso que coincidiunos nunha época nos tres nos que tamén estábamos moi metidos no mundo do podcast, sobre todo deste temática podcast de entrevistas. E despois sobre os temas ou convidados que funcionan máis ou menos, claro, non sei que adaptamos a temática segundo o convidado. Se o convidado sabemos que lle flipa un tema, queremos falar con el dese tema. Ou se a súa profesión é X, pois imos a falar diso con el ou con ela. Entón é como un pouco abstracto. E realmente ás veces sorprendémonos de cales son os programas que funcionan máis ou menos, porque igual un programa que nos rematamos e dicimos que programa superinteresante, estivemos simpáticos, aportamos datos, porque de vez en cando tamén pois gustanos aportar cousas, non é só falar, que tamén está moi ben. Realmente acaba sendo pois igual un programa cunha audiencia estándar normal, pois a dos nosos fans, que tremendamente agradecidas estamos. E despois outros programas que os rematamos dicindo, bueno, pois igual quedou un pouco frouxo, non falamos dos temas que queríamos, porque tamén improvisábamos pouco, de repente escoitase moitísimo. Así que vamos un pouco improvisando coa xente coa que xogamos. Non vos influe tamén isto para Samuel, ao mellor cando vedes que persoas de determinados sectores pois ao mellor vos dan máis visualizacións nas vosas decisións para... É que che dixía antes, non buscamos... Non buscas aprobación. Sei que pode sonar como non temos reproduccións, non as buscamos, pero é que realmente, para empezar, no caso noso, de MBA Mal, o primeiro ano foi bastante de ensaio erro, foi bastante experimento. Hai programas que a estrutura vai cambiando dun programa a outro, pois tamén fomos experimentando, xa non só no formato, sino tamén en como o planteábamos o programa. A veces iban máis guionizados, a veces deixábamos máis libre, non sei, fomos facendo probas para ver como nos sentíamos máis cómodos dentro do aquel. E despois, por exemplo, a hora de escoller tipo de invitados, sempre buscamos xente que nós a priori pensamos que pode ter algo interesante para que sexa unha conversa interesante fora do que nos poda aportar. Pero, por exemplo, no noso contrario de Café Derby, sí que o tema do que partimos nunca ten que ver ca persoa, non? Pois, o que sei, con Neves Rodríguez falamos de salsas. De Mazar con Toni Lomba sí que ten algo que ver, non? Pero sempre buscamos que haya un pouco de descalabre, unha conexión entre tema e persoa convidada, digamos. Porque máis que buscar número, e non quero dicir con isto que busquemos calidad, porque eso sería como dicir que era un contido de calidad que está por ver, pero sí que buscamos que a xente que chega, que o consuma, diga, sabes o que quero dicir? Sí, creo que todos o entendemos. O que se facer isto fixeron, sabes? Non o pararon antes cando hai ideas que tes e diste, isto non se pode facer. Pois chegar a facelo para dicir, bueno, pois mira, fixeron esta xente. Pero claro, esas ideas tamén xorden porque a vos gustaría escutar algo similar, entón tamén vos deixades levar. Tamén polo prazer de facelo. Claro, polo prazer de facelo e tamén pola idea de a min gustaríame escoitar algo así. Sí, ¿no? Sí, e tamén polo rollo un pouco para infantil de dicir, fixemos, sabes, que é un pouco eso tamén. Estáme rompendo todas as preguntas este hombre. No, pero entendes, non? Sí, entendemos, creo que todos entendemos. Isaac. Sí, é tal que eso, un pouco así tratando de encaixar as respostas de todos no listado de pod galego así de memoria, que tampouco é que o teña na cabeza completamente, pero a maioría da xente eu creo que fai podcast polo prazer de facelo, porque decía Samuel. E non tanto esperando unha audiencia ou non tanto... Sí que é verdade que hai veces isto de encher un oco, non? Que ves un espazo que non está coberto e vas aí, pero sempre eu creo que desde que a ti che guste e que o fagas a gusto, non? E que o fagas con ganas. E logo, un pouco nas tipoloxías de podcast, que non preguntaches por elas, pero eu creo que teñen moito que ver con isto,
Íamos despois. Ías por aí, bueno, pois mira. Hai a típica, non, que é de xente falando, amigos falando, e que pode ser desde moi informal hasta moito máis formal, tipo Café Derby, non? Que son xente que estudo comunicación, que traen un invitado, que teñen as preguntas preparadas, que teñen un fío. Hai un pouco os dous extremos, non? Logo está o tema de entrevistas, que especificamente se fan entrevistas, ou logo están os monólogos, que tamén os hai, non? E logo hai outro subgrupo, que son os que veñen do mundo da radio, que aí sí que entra moito máis o que era o xornalismo musical, poñer canción. E, bueno, pois, eu creo que a maioría da xente que fai en galego toma unha decisión que é de facelo como quero, da maneira que quero e como a min me gusta facelo, non? Se buscaras números, o mellor o farías de outra maneira, incluído o mellor mesmo cambiar de lingua, non? Que tampouco, que está aí sempre enriba da mesa, non? E hai moitos podcasters en Galicia que fan en castelán, pois, moitas veces buscando audiencia, non? Claro, porque temos está mal utilizar esta palabra, pero no mundo de internet o galego é unha eiva, de algunha maneira, que temos que romper esa barreira para que deixe de selo, precisamente creando, é algo que temos que agradecervos a toda a xente que creades en internet en galego, porque o posicionamento en internet é necesario e consíguese a base de crear e de que haxa contido. Entón, hai que valorar iso, non? Que se fagan en lingua galega. Pero tamén está o de Isaac, que tampouco hai a vontade de número, porque senón, por exemplo, nas temáticas, cambiaría totalmente. Claro. O sea, eu creo que estamos aquí todos facendo guisos e non estamos facendo hamburguesas. Non sei se me tamén... Sí, bueno, eu teño que dicir así un pouco de Oveia Negra, que sí que ben é certo que, como non los tres, o que contaba antes, non? Estábamos no paro, os traballos que conseguimos no xornalismo pois son super precarios. Sí que é certo que, evidentemente, conseguimos Café Derby por isto de que algo que adoramos facer e que disfrutamos moitísimo coñecendo a nosos convidados e compartindo, pero sí que tamén o plantexamos dunha forma, non como un negocio, porque todos sabemos, especialmente os que están aquí en riba, que ni de coña, pero sí como unha posible saída laboral, porque ao final tamén foi unha forma de nos expornos ao mundo, de ter unha fiestra para demostrar que é o que queremos facer e que é o que podemos facer. Eu penso que hoxe en día tamén contemplar pois os podcasts, YouTube ou outros ámbitos da comunicación como unha saída para a xente nova de formarse, porque tamén temos moito de autoformación. Eu non tiña nin idea de editar audio, por moito que estudara xornalismo. Entón é unha forma de exporte a iso e intentar tamén profesionalmente, inda que o Café Derby non nos vai facer ricos, nin imos crear aquí ou a próxima empresa de nada, pero, bueno, nunca se saben, podenos abrir esas portas e non sí que é certo que temos esa parte moi presente. Referíame máis ao feito de pensar máis no produto que pensar na demanda, digamos. Si, non está claro que se pensáramos en facernos ricos non estaríamos facendo isto. Faríamos un podcast de orquestas. Bueno, non é mala idea, vou apuntar. Vai xa roubar. Eu quería poñer un punto un pouco discordante co que dixestes vos, porque eu sí que é certo que a hora de buscar facer un vídeo, sí que penso un pouco nas audiencias, mas penso que polo tipo de conteúdo que fago eu, que é un conteúdo máis divulgativo. A min interésame que ese conteúdo, por exemplo, tanto se falo como da realidade trans, como se falo de literatura, chegue a xente. Entón, aínda que se cadra, a min gustaríame facelo dun xeito máis complicado ou de algún xeito do que eu aprendería máis ou eu gostaría máis, intento pensar na audiencia que o vai ver e adaptalo. Tamén é polas características de que eu intento facer iso, divulgación, a chegar as cousas a xente. Sobre o do galego que dicías da Iva, tamén vou facer aquí o apuntamento lusófono. Veña, dalle. Que tamén é certo, penso que o Laxo Mario pode concordar que cando a comunidade, por exemplo, do Brasil chega a un vídeo en galego, nótase, porque empezas a ter moita xente interesada no conteúdo, moita xente que comenta moito, que interaxe, entón tamén temos que romper un pouco esa fronteira con lusofonía e xa... Pido perdón, pido desculpas. Meto punto aquí reintegracionista para que despois o colla John Amil na seguinte palestra e xa facemos... De feito, non debería telo dito porque nós na canle de YouTube da CRTVG sí que nos chega moita xente da lusofonía a ver os contidos, especialmente a persoa que está aí sentada, digo xo eu, Esther Estevez, moito comentario da lusofonía tamén temos. Cambio de tema, esa facer pregunta máis xeral e non tanto
precisa de cada cousa. Que nos podemos atopar, sobre todo ti, Isaac, que é o que mellor non lo pode dicir, que nos podemos atopar agora mesmo no mundo do podcast en galego? Xa nos adiantaches antes algo, pero fainos así como un abano, e despois vos tamén as vosas aportacións. Viñemos un pouco que é o que vos gusta tamén. Da escuridade, que había moi pouquiños e que se actualizaron regularmente, que houbera moi poucos. E neste último ano, casi 2 anos, subiu moitísimo. E antes había temas que eran casi que non se tocaban nunca, pero agora temos un abano de temas moi completos. De feito, creo que agora o que falta son casi as cousas como de super nicho, non? Super precisas de un tema moi concreto. Pero temos de todo. Divulgación temos un montón, temos os típicos de xente falando de calquera tema, temos de deporte, temos de ciencia, temos de música, tamén hai moito, sobre todo xa digo que veñen da radio, e un pouco de todo. Eu creo que aí atrás, no ano pasado, decía a xente de Té con Gotas que botaban de menos un podcast de política ben feito, e é verdad que non o había, e tamén xa o hai. Entón, eu creo que xa se foron cubrindo os ocos principais. Por tanto, eu o que animo a xente a que entre e, sobre todo, que use as categorías de podgalego, que están moi traballadas, porque en bruto todos os podcasts non valen de nada, pero se hai algunhas cousas que ti queres ver en concreto, tes aí para escoller, así que todo o mundo a entrar a podgalego. Credes que é importante que para a lingua galega se toquen todas as temáticas, e non que por ser en galego xa está? Sí, eu creo que é evidente que sí. De feito, tamén nos, cando comezábamos a falar do tema, bueno, a ver se facemos un podcast, nos dedicamos, e xa digo que igual alguén o fixo, pero non tiñamos constancia. É dicir, por que non facer un podcast en galego das cousas que nos interesan? Porque ao final, isto é super obvio, pero bueno, galego é unha lingua como outra calquera que sirve para falar de todo. E nos, penso que como creadores temos que ter en conta que aparte de galegos está moi ben reivindicar o noso e falar do noso, tamén temos inquietudes e tamén podemos falar do que sexa que nos gusta. Entón, pois, pareceme moi obvio. E logo, despois, un pouco relacionado co que dicíamos, que o galego pode ser unha eiva, ás veces sorpréndete porque vas con esa imaxe. A mí, por exemplo, chegaronme compañeiras latinoamericanas, por exemplo, de Colombia ou de Cuba, que chegaron a vivir aquí en Galicia e dícenme, si, escoitei o podcast pois para escoitar un pouco de galego, e se teñen algunha dúbida, pois preguntan e xa está. E o mesmo pois con compañeiros de outras comunidades autónomas, que parece que nun principio como sorprendente, pero, eu vexo películas en coreano, subtituladas, obviamente, pero porque alguén que xa coñece outras linguas latinas, como pode ser o portugués ou o castelán, non vai a entrar en algo en galego se lle interesa esa temática. Eu penso que temos que confiar un pouco máis en nós, en que de verdad que o mundo se ofrecemos algo interesante, lle vai a gustar ao final. No momento no que nun vídeo ou nun algo pos etiqueta Brasil ou Pablo Vittar, eso... Bueno, Pablo Vittar é que é outro tema tamén. Madre mía, o sea, en plan, a mitad das visualizacións son de Brasil xa, sí, porque, bueno, claro, a ver, entendo en plan o de, claro, porque obviamente, ver, o gallego ten 2.000 de falantes ou así, pero claro, no momento de, ai, que cousa rara esa, ai, entendo tal, non sei que, toda a discusión portuñol, non sei que, non sei cando, non sei que. A ver, que ao final é un pouco turbio, porque claro, a visualización e a atención é esa, en plan, é por o fetichismo, en plan, de que é esa cousa, é así, en plan, que claro, non sabes, están aí discutir, ai, non sei que, sona a portuñol, non sei que, non sei cando, en plan, que bueno, pero bueno, ao final toda a exposición é boa, ao final acaban entendendo e ao mellor poden quedar aí a mirarlo e tal, non sei que. Pois eu teño fans brasileiros que se interesan realmente polo conteúdo e non só por... Xa, a ver, claro, por eso, en plan, pero hai moita xente que chega e di, ai, que é isto, tal, non sei que, ao principio o código é o que máis chama a atención, pero despois, cando unha vez se adapten, ou así se poden consumir todo o resto, vamos. Volvendo a isto dos podcasts, tedes así algún favorito que vos gustaría destacar? Eu, por persoa que aínda non está nos podcasts, gosto moito dun podcast que saiu bastante recentemente, que son as Womansplainers, que son mulleres falando de cousas e facendo un pouco o contrario deste concepto que o mansplaining, que normalmente cando un home lle explica a unha muller algo que ela xa expuxo ou xa sabe, fan o contrario e falan de temáticas moi interesantes e dan varias perspectivas moi interesantes. Entón, recomendo para calquera persoa que estexa a vernos ou a escoitarnos. Bueno, a ver, os vosos sí que os escoito, verdad? En plan, os vosos sí que os escoito. Pero, por decir algo que non estexa aquí, é justamente moito un que se chama Fora de Mapa,
que falan sobre minorías culturais europeas, así que, claro, a mí gustame moito esa movida e así. É moi interesante, moi informativo, está moi ben estruturado, algo que me en plan, dame en plan dor de cabeza só pensar en buscar toda esa información e estructurala e que teña sentido como fan eles, e así. Pero fano moi ben, e así, e mira, a tope co seu traballo porque é moi interesante, e así, estou facendo ergómetro, escoitando os señores eses, que é o que onde sempre escoito podcast, en plan entrenando, e así, é moi bonito, e así. E, bueno, eu pola miña parte, a min dentro do panorama galego gustame moitísimo Descifrando a Historia, que non me lembro agora do nome do mozo que fai, pero iso pareceme unha forma de alguén con formación en historia de expor os seus coñecementos dunha forma distinta, de facelos chegar dunha forma distinta, e, bueno, eu sou un pouco historiadora frustrada, entón, se Mario ten os seus temas de diversidade cultural, eu teño os meus temas históricos, e tamén gustame moitísimo, ademais é que é un traballazo o que fai aí. Eu, a verdade, que desde que empecé o podcast é cando menos podcast estou podendo escoitar, porque co tema non tes tempo. Non teño tanto tempo. Teño, aparte, a mala sorte de ser do Dépor, entón escoito quanto sufrimos, que son cada semana 5 horas de programa, e xa me come bastante. Pero despois, non sei, a ver, un que sempre poño como referencia para a xente para que poda ir a escoitalo, ainda que a priori poda sonar moi extraño de temática, o Té con Gotas, que falaba antes Isaac, que está a outro nivel dentro do ecosistema, é outra categoría. Que xente que está falando de política de Inglaterra, o sea, do Reino Unido, coa perspectiva de galegos emigrados, o nivel de detalle, de cariño, de ben feito que está, eso é para, o sea, xente que non escoitase que lle pega unha escoita porque é unha pequena joia que está aí e xente todavía, bueno, supoño que a maioría de xente que está vendo isto mismo será xente que escoitate con Gotas, pero sí, é unha maravilla. Isaac, creo que cho roubou, non? No, para mí é un compromiso, claro, porque ao final... Xa estaba pensando, dixen, igual poño nun compromiso pedíndolle que escolla, pero bueno... Nada, antes mencionaches a Commons Baby, e dixeches que era meu, non, é do Xío Broullón, que é o outro integrante de Pod Galego, entón xa, pois mira, xa recomendo o podcast, que ademais foi un podcast, eu creo que na historia dos podcasts en galego foi o máis traballado, con unha edición super profesional, eu creo que 7, 8 anos estuvo aí cando había moi poucos, e ademais que gañou, antes falábamos o tema do galego, unha relevancia internacional moi potente, porque era un dos mellores podcasts probablemente do mundo de música libre. Entonces tiña moitísimas escoitas, aínda sendo en galego, de moitísimos lados, non? Entón, tuvo unha relevancia moi importante e é un dos que me gusta mencionar, non? Logo ten un experimental, o Xio tamén, que é Áreas Sonoras, que tamén está moi ben, porque é un pouco como o oposto, non? Moi experimental a nivel sonoro, pero que logo hai unha chea de podcast, non? Coincido moito cas recomendacións que se fixeron, pero que si eu mesmo a veces, que me pasa un pouco como a Samuel, non? Que non tedes tanto tempo como fai uns anos para escoitar, de repente digo, a ver estos novos, ostra, pero que nivel, non? Entón, sí que é verdade que subiu moito o nivel, a pesar de que o podcasting en xeral, unha das ventaxas que ten con respecto ao vídeo, non? Que tamén a mesa é un pouco YouTube podcasting, é que é moi fácil entrar. Que con móvil é unha aplicación xa podes facer, que tamén o vídeo, non? Pero o vídeo como que require sempre como un pelín máis de calidade na edición, pois o podcast non. Entón, hai pois tamén o que decía Samu, non? Desde Té con Gotas, que sería un dos máis profesionais que hai a día de hoxe, hasta podcast como moi de andar pola casa, e que tamén eu, aproveitando, quería reivindicar un pouco como canteira dos medios, non? Que os medios, cando queiran buscar profesionais, teñen nos podcast ou en YouTube ou en calqueras plataformas de comunicación hoxe na rede, pois xente que xa ten unha experiencia demostradísima, non? Unha comunidade de ouvintes ou de xente que os ve. Entón, bueno, tamén quería reivindicar un pouco esa posibilidade para os medios, non? Claro, para fichar. Exacto, mercado de inverno. E tamén é certo que agora o rastro digital, que é superimportante a hora de contratar xente, e ese rastro digital que se crea tamén creando podcast, pois é importante. Imos entón ao mundo de YouTube. Que temos agora mesmo no YouTube en galego? Xentiña, contádeme. Pois a verdade é que moitas cousas e cada vez máis. Sobre todo, eu penso que co confinamento nos unimos moitas persoas. Eu flipo coa cantidade de conteúdo que se está a criar e coa xente que se está unindo. De feito, se teño que recomendar algún canal de YouTube, gostaría de facer especial mención a unha xente que se acaba de unir, que fala un pouco de libros, series, é un conteúdo que eu personalmente gosto moito, que son os Lilium, chamanse Lilium, podedes topalos en Twitter como Lilium_YT, ou tamén temos xente, por exemplo, que antes falábamos da divulgación,
como Son das Ideas, que a mí me parece brutal o seu traballo, que fai que eu entenda a física, que eu nunca estudei física na vida. Entón xa me parece algo excepcional, ou mesmo o Recuncho Gamer, tamén por facer algunha outra recomendación, fai uns vídeos que para min son flipantes e hai xente a que admiro moitísimo, entón eu recomendo vos que sí que é certo que falábamos antes do Pod Galego e de como hai esa web organizada, eu boto un pouco en falta o que falaba cun dos integrantes de Lilium, unha web que recolla tamén un pouco os canais en YouTube, porque ás veces parece que temos un pouco de lío aí, que non sabemos, temos aí os hashtags de youtubeires, youtubeiras e youtubeiros, mas estaría ben que se organizasen de algún xeito para poder filtrar por conteúdos. E despois está ese verso libre que é a Lobeira, que picando pedra todos os meses seleccionando os 50 canais de YouTube con un algoritmo que se inventou el caso familia para que só hai que verlo. Sí, sí. A Lobeira. Que? Non me dicides nada do YouTube en galego, entón? Bueno, a ver, supoño que eu, por ter así tamén canal de YouTube e así. Pois, bueno, creo que, claro, bueno, agora mismo está así máis calmada así a produción, obviamente, vimos así do verán e así, en verán a xente pues, está na praia. Bueno, vimos dunha pandemia na que todo o mundo creou, pero... Xa, de todo, vamos, está todo o día e taca. Agora a vida empeza... Claro, eu penso que agora, en plan, cantidade, en plan, hai que facer un canle deste, hai que facer un canle deste, A ver, tampouco non fai falta ter canle de todo, así, en plan, a ver, si que Steve se dá moi ben, pero tampouco non é, en plan, como unha necesidade primordial ter unha canle de cada cousa, tratando cada microtemática concreta, tal, non sei que. Eu creo que o que sí que boto en falta, e falo tamén por mí mesmo, é así, porque tamén son así moi ocioso, moitas veces que son así moi ambicioso cas cousas, pero despois cando vas a facelo xa non están ambicioso, porque dá traballo facelo, é así. En plan, máis, eu creo que calidade e tratamento do contido máis, o sea, ainda que non sexa profesional concretamente, si queres que algo sala ben, sí que tens que pensalo e intentar traballarlo como se fora realmente profesional, ou así. Claro, é un pouco a idea que vos poñía eu antes en riba da mesa de, por ser en galego, deixamos que sexa calidade... Bueno, sí, xa vai así ben, tal, non sei que... Claro, a ver, sí que hai que ter en plan cuidado con iso, a ver, se te vas... É que sempre din o mítico dito isto de as cousas vanche levar ao mesmo traballo, facelas ben ou facelas mal, así que, pues, ponte a facelas ben, tal, non sei que, bueno, tamén estou falando por mí mesmo, así, porque, claro, moitas veces despois subo cousas que digo, madre mía, chaval, se me dan un pouco máis, tal, claro, que a veces, joder, diste, vale, isto ten potencial de ser bo, tal, pero claro, con ter potencial ao final non faz nada, ou seja, potencial teñe moitas cousas, quen non realiza é que en realidad ten capacidade de traballo de facer unha cousa que concreta que este ben, sí, pero bueno, eu creo que falta un pouco máis de iso, de pensar o contido e non saber un pouco así, bueno, tal, fago así un guión de 5 minutos e aí vai, no? En plan, ben planificado, ben feito, ou ainda que non sexa planificado, pero polo menos ter, en plan, como unha presencia e tal de, joder, que encha, en plan, o que estás facendo, e así, non sei. E os podcasteiros, como vedes o YouTube en galego? Eu, claro, vexo moito YouTube, non? O que vexo é que hai moita hibridación de todas as plataformas, non? E, bueno, pues, MBA Mal é un exemplo, pero tamén Mario, de fago en YouTube e como ao final o principal é falar, pois poño audio nun podcast, non? Entón, tamén permito a xente que mellor está solo escoitando acceder a ese contido. E tamén está pasando con Twitch, que supoño que tamén se falará no seguinte panel, non? Pois fago un directo, bueno, pois deixo subido en YouTube para que se vexa despois, ainda que en Twitch tamén se pode, pero tamén en YouTube vai haber o mellor máis xente que pode atopar, e logo subo a un podcast tamén. Entonces, bueno, estamos nunha época de converxencia total, non? Ou mesmo tamén, as radios tamén sufriron un proceso un pouco parecido, pero ao revés, non? Pois, bueno, poñemos unha cámara fixa, despois en vez de unha son 3, e despois xa o editamos un pouquiño, e despois, pois, bueno, a mellor un referente que podemos coñecer casi todos, a vida moderna, pois, é radio, pero é vídeo, pero é un pouco de todo, non? Entonces, eu creo que vamos un pouco a eso, a que se difuminen un pouco os formatos. Si, eu creo que o que pasa é que faise unha reciclaxe do contido que xa produces. Nos, por exemplo, non facemos eso, probablemente por falta de tempo ou de interese tamén, si que mantemos pois Twitter e Instagram con certa viveza, porque ao final é a forma que tes de chegar a xente por aí. Ninguén vai a buscar en Spotify Café Derby da nada, se non o viu antes en outro sitio. Pero dá má sensación de que ás veces parece que nos enfrontamos como a un falso panorama transmedia, porque o que parece un produto que se adapta a distintas plataformas, ao final eu pois teño un vídeo e fago un corte para TikTok,
outro corte para Reels, meto isto en Twitter, en Twitch, pois ese vídeo resulta que xa o emitín en directo. Entón, aí eu sí que teño un pouco ideas encontradas sobre que é o que estamos vendo e por qué. Porque eu non sei se son seguidora dun podcast, pois igual gústame que me aparezca en Instagram pois unha pílula de 10 segundos no que alguén dixo unha frase moi significativa. Pero que eu tamén xa escoitei o podcast. Entón, igual a min o que me gustaría ver en Instagram é a esa persoa con ese tipo de contido facendo algo adaptado á rede. En TikTok, pois, pasa un pouco o mesmo. Entón, ás veces dame esa sensación de que collemos o que temos, o metemos aquí e ali para chegar máis xente, e non sei ata que punto desvirtúa iso un pouco o teu traballo. Claro, non hai unha adaptación das linguaxes. Claro, e ao final non chegas como a nada. Que igual non funciona así o mundo. Podo estar absolutamente equivocado. Este tema tamén era un tema que quería sacar antes de rematar con isto, por si queres aportar tamén a túa opinión sobre o YouTube en galego, se és fan de algunha canle en particular, porque... A ver, é que nos, por exemplo, a nosa entrada, falo de Mega Mal, a nosa entrada en YouTube foi totalmente circunstancial. Nosa idea era facelo, sí que era facelo solo en audio, pero aí sí que xogou o papel a pandemia, como vimos que tínhamos que facelo a través de Zoom para gravar, foi en plan, mira, xa que queda en vídeo, subímoslo en vídeo. A partir de aí foi o tema de facer o canal, o sea, non era ca idea de facelo en vídeo, porque é o que falamos antes, temos programas de 4 horas, e ver, se neses estamos, bueno, está Sés tamén nun momento, pero o resto estamos eu máis Alberto solos ali, e non creo que aporte nada a nivel audiovisual moi grande. E despois tamén o que comentaba a Carme, o tema das redes, a nós tenos pasado moito caso, no principio, no primer trimestre, sí que subíamos cortes de cada programa, un pouco anticipando, outro cando xa os sacábamos, tenos pasado de xente de chamar para convidar, este programa tal, pero tendes un programa, pensei que eran estes cortes nada máis, sabes? Non facía idea de que había... Pensei que subía as cousiñas a Instagram nada máis. Pero vedes que hai efecto chamada dunha rede a outra, por exemplo? A ver, é que hai redes que son así Ou máis... utilizanse solo como promoción, porque ás veces tamén está iso, que como diste, que a Federvía o mellor é máis promoción para que a xente vaya a escoitar o podcast, ou realmente estar presente nunha rede social pide outra. A ver, é que hai redes que son así como máis opacas, así, por exemplo, Twitter non, como se chama, TikTok e Instagram, en plan, son como en plan autorreferencialistas todo o tempo, en plan, para salir de Instagram é moi difícil, tens que poñer en plan na bio, hai 40 enlaces para poder salir de Instagram, entón, facer promos en Instagram é casi como que non che aporta, en plan, o vexo, despois ainda que faga promoción en todas as redes, o porcentaxe de visitas que veñen de Instagram é casi nulo, porque, joder, é imposible salir de Instagram. É o mismo con TikTok, e así tens que ir tamén á bio, non sei canto. En plan, ao que sí que dá moito pé a ligazóns externas é Twitter. Twitter, o sea, das redes sociais, vamos, en plan, o 80% en plan de redes sociais, de visitas que veñen de redes sociais, veñen de Twitter sempre, por lo menos para min. De Twitter e incluso de Facebook, se é algo un pouco máis boomer, en plan un tema un pouco máis boomer que para máis xente, tamén veñen moitas de Facebook. Non vamos falar de Facebook. Non vamos sacar ese tema, non vamos abrir ese melón, por favor. Pero iso, claro, en plan, que redes como Instagram e TikTok están moi ben diseñadas para manter a xente aí, en plan, está mantendo todo o tempo, en plan, como en plan os Reels estes que son unha copia de TikTok, e así, para joderlle a audiencia de TikTok e tal. Entonces, claro, en plan, hai redes que están diseñadas para ser solo esa rede e outras redes que están máis diseñadas para a interacción e para o transmedio. Ese é o que creo. Eu penso que tamén depende do teu público, porque eu, por exemplo, sí que vexo que cando subía vídeos do temario da Sabao, moita xente chegaba a través de Instagram porque o público máis de 18 anos e así emprega máis Instagram que Twitter, polo menos o que chego eu. Iso de que Instagram é máis autorreferencial, tamén é certo que agora están implantando unha nova función para poñer ligazóns nas historias. Entón, sí. Entón tamén depende, pero eu sí que penso que tira moito de estar nunha rede para estar acabando estando noutra, porque, por exemplo, vese moito co Twitter. O Twitter estás conectando con comunidades como pode ser youtubeires, conectando tamén co Twitch en galego, que é algo que se falará máis tarde, ou con xente que fai podcast, e pouco a pouco, por exemplo, eu empecé no YouTube,
Mas agora sí que me metín un pouco no TikTok a facer algún vídeo falando do elu, o pronome neutro en galego, por exemplo, ou tamén estou intentando meterme noutras redes. Eu penso que a comunidade que hai montada en galego, por exemplo, alrededor de youtubeires, é unha comunidade que sí que che leva a intentar probar outros formatos e tentar, pois, iso, experimentar un pouco. Mas é a miña visión, tamén é certo. En podcast hai unha cousa que é un pouco diferente ao resto de plataformas e é que o podcasting non é unha plataforma. Non é un YouTube ou un Twitch ou un Instagram. Non é unha rede social en Claro, é unha especie como de cousa que ven do mundo do software libre e que podes conectar con moitas plataformas. De feito, hai os de Spotify, os de Google e tal, pero tú fas un e mándalo para todos e está en todos os lados, non? Entón, ten un pouco eso de bon, que non te ata unha plataforma, ten de malo que, por exemplo, as estatísticas, que é algo que nos preguntan moito, son dificilísimas de ter. Agora empeza a haber plataformas que miden, suman e tal, pero non é fácil, cousa que, por exemplo, a xente de Twitch en galego ten un panel que é impresionante. Eu encantaríame poder telo para o tema dos podcasts, que cantos hai, canto emitiron, que audiencias, que franxas horarias, todo, teñen todo, non? Entón, aí hai unha diferencia moi importante. E logo tamén coincide un pouco co rollo de que é transmedia, pero un pouco en plan reciclar, non? Claro, faz un contido e colócalo nos máis sitios posibles. Pero eu creo que en certo modo funciona. A min tamén me desespera un pouco, porque isto xa o vin, non me metas máis polos ollos porque xa o vin, pero sí que funciona para atraer a nova xente. Entón, eu creo que eso pasa. Tamén, por outra banda, tamén é un pouco pesado, non? E sí que eu teño falado con Samuel que montas un programa, faz o programa e agora empeza o traballo, non? Pono aquí, pono ali, responde aquí, abre contas en 7 sitios, fai cortes, fai... Entón, bueno, eu creo que sí que tenderemos en algún momento ou quero pensar, non? A que as cousas xen como un pouco máis... Non haxa que estar en todas partes e tal, pero por ahora dá má sensación de que casi todo o mundo funciona así. Sí, eu penso que tamén é que é supervivencia pura, porque nos, por exemplo, temos claro que somos un podcast, queremos ser un podcast, igual en algún momento sí que o facemos con vídeo, gustaríanos, pero bueno, xa leva a outro nivel técnico, pero que iso, Twitter, necesitámoslo para comunicarnos coa nosa audiencia, para que vexan cando publicamos un programa, cando pois imos a convidar a alguén, é esencial. Instagram é un pouco o mesmo, inda que a nosa audiencia pode ser moi similar nas dúas redes, temos que estar aí porque tamén sírvenos como método de contacto, de interacción. E sí que ao principio, cando plantexamos todo isto, dicimos, non, en Twitter imos a facer pois fíos máis divulgativos relacionados con temas do podcast. En Instagram imos a facer publicacións nas que contemos outro tipo de historias. Pero que é un traballo todo iso. Entón, chega un momento, eu penso que temos que ter nós polo menos pois moi claro que somos, que queremos ser, e logo usar as redes como as ferramentas que para nós son. Hai xente que, pois, Instagram non é a súa ferramenta, non é o seu lugar e razón de ser e desenvolve aí o noso traballo, pero no noso caso non é un pouco así, ao menos de momento, vai. De todas maneiras, eu creo que tanto MBA Mal como Café Derby que lle dades bastante importancia ao resto de redes, sobre todo estéticamente, non? A ver, eu creo que máis Café Derby polo tema de contenidos que sí que traen outros contenidos que non están no programa. Creo que aí sí que resulta máis interesante as redes deles. Podría estar mellor, pero... Seguidos a eles, non. Nos, a verdad que é por rachas, porque, que sei, hai veces que ten serillas, empezas, este trimestre a saco empezamos a meter de todo, tal, estamos máis... Despois dis, quen cheje, xa está, non sei. Sei que isto non é un bo exemplo para as novas xeracións. Pero sí que lle dedicades un tempo a elaboralas, polo menos a imaxe, sí, eso sí. A estética. En eso ten moito que ver Berto, claro, que sabe xuntar dúas líneas e facer un dibuixo no Paint e tal, e sí que sabe facelo, pero sí, me poñer un poquinho de cariño. O que falamos antes, non é cuestión de chejar, pero que quen cheje que diga, hostia, que ben limpiño está todo, que ordenadiño, que ben, sabes, poñer, unha vez que a xente cheje, que vexa que é fácil para el moverse dentro do que ti creastes, que tes un garito chulo, sabes, en vez de dicir, bueno, vou poñer na calle principal un garito destes de helados, non sabes, destes que era blancos, que hai así que venden, pues, en vez de ter eso, tes un garito nas afueras, pero que está todo en feitiño. Utilizádelo máis como promoción? Sí, hasta ahora sí. A nosa idea este ano é diversificar un pouco os formatos. A parte de MBA Mal, queremos facer outro tipo de podcast e outras historias. A falta de un, queremos facer máis. Unha idea que promete xa, así de entrada. Iso tiñas que contárnoslo antes, que vos preguntei se tiñades ideas para o futuro e non spoileaches, mírate. Pois non, temos demasiadas ideas de feito.
non todas brillantes, seguramente, pero a idea é este ano seguir facendo tirar outras líneas, algunhas que serán formato podcast, a mellor, mire para ti, como se foras el podcast. Sono. Vas facer podcast, tá? O xefe dos podcasts en galego. Outras que serán, pues, será para YouTube, outros será máis formato para redes, cousas episódicas, cousas puntuais. Queremos o xogo que xa fomos facendo con MBA Mal, facelo ahora de outro xeito. Aproveitar as plataformas a que mellor se xeite a cada idea, pero ir barrenando por aí. Ir reaproveitando, como estábamos falando, tamén o contido, non? Ou adaptando as linguaxes, que é o que... Ver para cada idea cal é o formato máis axeitado. Dentro do formato pues, tamén está implícita a plataforma. Claro. Teño unha pregunta que eu creo que vai máis orientada para vos os dous, por terdes redes, o sea, estar presentes en varias redes sociais e ser ademais perfis diferentes, porque non falades o mellor do mesmo en YouTube ca en Twitter. Ou sí, pero refírome que tratades máis temas. Que diferenzas notades entre os seguidores? As diferenzas de demanda entre os seguidores? A ver, bueno, creo que en liñas xerais é así, bueno, digo en liñas xerais do contido de cada rede ou así. Instagram é para subir fotos en desnudo na praia e intentar fardar as túas vacacións. Twitter para facer comentario político. Pero estás facendo aquí unha crítica xeral á rede. Non estás falando dos teus seguidores en cada unha. Mira eso, é así, non ten nada de malo, é así. Twitter para facer comentario político é un comentario gracioso ou observativo ou relativista sobre calquera temática. Ou meterte en polémicas. Bueno, polémicas. Bueno, as polémicas de Twitter duran 3 horas, o sea, tampouco non... Estás cancelado 3 horas e despois xa está, é así. Post TikTok facer como micro-insights de cousas concretas que fajarase a alguén ou así. Pero, bueno, eu en xeral creo que é bastante... Bueno, sí que non teño... Bueno, en Instagram creo que teño casi o 50% homes, 50% mulleres, en plan, os followers, é así. Pero sí que vin en YouTube que normalmente son 70% homes de visualizacións e 30% mulleres. Non sei por que mira tampouco mulleres ou así. Pero claro, que nas nosas redes sociais é casi 50-50, pero despois YouTube, e sobre todo a xente que máis queda vendo son homes, pero non sei por que fago cousas para pirolos, non máis. Pero, bueno, non sei. A ver, non vexo moita... A ver, sí que segmento un pouco, en plan, en Instagram sí que subo en plan moitas historias de mierda, subo fotos en plan de mierda, tal, non sei que. En Twitter sí que intento en plan... Claro, porque, a ver, son diferentes... En plan, obviamente, Instagram é visual e Twitter é para poñer, en plan, cousas graciosas e tal. Que eu tampouco non poño moito, pero, bueno, en plan, eso. Pero tes unha presenta. Sí, teño conta. Eu o que sí que vexo, e tamén tento aproveitarme un pouco diso, é que no canal de YouTube chego a un público que non chego noutras redes. Explícome. O canal de YouTube vai xente que estuda galego de segundo de bacharelato ou de primeiro de bacharelato. Entón, hai moita xente que nen fala galego, nen consume ningún outro tipo de conteúdo en galego ou que non chegaría ao YouTube en galego de outro xeito. Porque, por exemplo, unha cousa moi curiosa é que eu cando vexo as visualizacións ou que falábamos antes, as estatísticas, a maior parte das visitas que teño de páxinas externas son de páxinas de dominio xunta.gal, porque o profesorado o recomenda nas aulas. Claro. Entón, por esa banda teño un público un pouco peculiar, porque sí que hai xente que lle interesa o conteúdo por aprender de literatura, pero hai moita xente que simplemente como reforzo das clases, e por iso tamén quero ampliar a temática un pouco para a diversidade, o colectivo LGBTIQA, porque sei que esa xente vai chegar a ese conteúdo un pouco de rebote. Sí que é certo que, por exemplo... Aí coa táctica, estrategia. A imposición. E tamén a imposición do reintegrado un pouco. Por exemplo, en TikTok, non controlo tanto a que tipo de público chego, porque TikTok é unha rede que se move máis por algoritmos que por persoas que che seguen. É dicer, por exemplo, un problema que sí que lle vexo é que podo publicar, eu non teño tanta idea de TikTok como outras persoas que van vir despois, mas podo publicar un vídeo sobre o que falábamos antes, sobre o pronome neutro, e como vai haber xente que vai atacar porque é un tema moi polémico, o algoritmo vai dicir, esta xente comenta, a esta xente está a gustarlle o vídeo porque está a interagir con el. E así promocionamos o hate, non? Claro, é unha rede que a min créame un pouco de conflito
por esa situación de que é todo por algoritmo. Despois, por Twitter, Twitter pareceme moi útil para facer algún fío explicando algunha cousiña e para tamén un pouco o que falábamos antes de promocionar o conteúdo noutras redes. E Instagram tiña un pouco como conta persoal, mas como me chamaba exactamente igual que en YouTube, acabou sendo tamén un pouco colgar conteúdos do que fago en YouTube e tamén facer, por exemplo, algún post informativo, que iso sí que a xente o pode partillar, pode subilo por historias e difúndese ás veces bastante máis sobre cuestións como polo Día da Visibilidade non binaria, fixen un guía sobre o que é ser non binario e así, ou tamén para algún vídeo pequeniño, como algún videopoema. Teño pouquiños colgados, pero tamén funcionan por Instagram. Entón, ao final, a conclusión é que vos sigue xente distinta ou a mesma? Eu penso que hai público que obviamente sí que é común, mas, por exemplo, hai bastante diferenza entre a xente que me segue no YouTube, porque é xente que segue por iso, polo conteúdo de quero estudar pro exame, entón esta persoa resúmemo eu estudo, do que a xente que me sigue por Twitter, que, por exemplo, eu noto que un público de bastante máis idade, porque Twitter, por exemplo, na miña idade eu non vexo que o empregue tanta xente. Eu? Bueno, creo que sí que hai, o sea, creo que sigue máis ou menos en plan como a mesmas categorías de xente, pero sí que prestan atención categorías de xente distinta. En plan, claro, en Twitter sí que prestan atención unha xente concreta, en plan, claro, en plan xente de máis idade, tal, non sei que, en Instagram, pois en plan xente de menos idade, en plan que teñen outros intereses en xeral, porque realmente as redes son moi diferentes, moi diferentes entre sí e ofrecen en plan contido moi diferente tamén, en plan, entón podes seguir a mesma xente, pero non te pode facer nin puta caso nunha rede social e noutra dache todo o día en plan, tal, non sei que é. E vos os tres notádelo nas redes sociais que tedes, tanto de Podgal como que é xente que acude ao mellor á páxina web, que acude ao podcast, ou que tedes unha comunidade maior ou menor en redes sociais para saber un pouco, para bisotar tamén o que facedes? Nos, por exemplo, sí que nas estadísticas do que ven sendo podcast, en xeral, xuntanse as de varias plataformas. Sí que penso que estamos nun 65 máis ou menos % que son mulleres, e despois de idade estamos entre os 18 e os 35, penso. Que amplo. Que, sí, non, a verdade, non, nos contentísimos porque é o público co que conectamos, o sea, en xeral, fantástico. Despois nas outras redes sí que non temos as estadísticas como tal, pero, por exemplo, podo dicir, en Instagram sí que é certo que a xente que interactúa con nós é igual por convidados, por dicirlo así, máis mainstream, é dicir, pois, xente moito máis coñecida ou igual pois do mundo da música, do cinema, que ao final é o que máis se coñece no día a día. E sí que no Twitter é xente como igual máis pegada a unha cultura máis galega que non se exporta tanto como pode ser agora, pois, un músico ou unha película, e failles como máis ilusión convidados pois máis propios. Por exemplo, pois Mario ou Malva, que está ali, que a maior, bueno, xa contaches que che consume o contido, xente de Brasil tamén e todo iso. Pero, bueno, o que vemos que fai moita máis ilusión no Twitter cando anunciamos que no Instagram, por exemplo. Entón, aí sí que hai esa diferenza, pero en xeral tampouco... Eu supoño que son os mesmos, máis ou menos. Realmente, a xente que nos sigue en todas as redes e as reproduccións que hai, dá para encher 3 autobuses. Sabes que ao final é moi pouquinha xente, non hai un trasvase... Pero moi fiéis. Sí. Sobre todo para faltarnos ao respeto. Eso une bastante a camaradilla, sí. Pero sí, tampouco, non, sí que non, ahora pico má curiosidade de ver cal é o perfil da xente que nos sigue, porque sí que non curiosidade moito por aí, sí. Miro de cando en vez a mellor de reproduccións e tal, para ver cando fusionou certas cousas, para intentar sacar unha idea ou tal, pero non, a verdad que non, últimamente non mirei cal é o perfil da xente que nos sigue. Pero ano que ven contas, non? Supoño que puretas porque somos puretas, entón supoño que irá un pouco por aí. Os que xa foron á Universidade da Vida. Exacto. Pois, a ver, nos utilizamos Twitter intensamente porque digamos que un pouco que arte ya sigue a comunidade. Logo temos un grupo de Telegram, pero solo para os creadores de podcast. Entón, temos como 2, 3 niveis de comunidade, non? Os creadores,
a xente que sigue o mundo de pod galego e logo os que nos atopan. Algo que para min era moi importante cando empezamos con isto era que había podcasts os que nin siquiera os que estábamos interesados neles dábamos chegado. É verdad que hoxe xa estamos no mundo das redes sociais e é máis fácil que por alguén che cheguen, non? Pero digamos que un dos obxectivos era que cando alguén puxera podcast galego en Google pudiera acceder a todos eles, non? E tamén pois axudar un pouco a ordenar as categorías, o que falábamos antes. Era un pouco o noso obxectivo. Por tanto, pois eso, os creadores no Telegram, xente un pouco da comunidade máis aberta no Twitter e logo a web como centro un pouco de todo, non? Tamén temos outras redes, pero non funcionan moi ben. E empezamos non fai moito o Metapodcast, que é un podcast para falar dos podcasts nos que vai xente que está creando ou está falando un pouco de... O Metapodcast, claro. Exacto, un podcast sobre un pouco todos os podcasts. E logo a nivel persoal, a min sí que me gusta como separar moito e nos proxectos nos que eu participei ou eran colectivos ou sendo individuais, gustábame como separalos un pouco da miña identidade persoal. De moita xente, a veces eu creo que entra no meu Twitter e se sorprende porque as miñas temáticas non é a do señor podcast, é outra cousa, non? Entón, veñen e logo marchan normal. Para cando un podcast de criptomonedas? De feito, é que fixen un en segredo, non dixen a ninguén, e fixeno, e dixen que era en portugués, para testar un pouco aí o tema Reintegrata. E funcionou máis ou menos ben, e agora quero facelo ben, porque o fixen co móvil, así, sin moito... Isaac podría comprar este pazo inteiro, sabes? No. Bueno, entón, a cuestión que ao final a mí sí que me gusta ter como contas específicas de cada proxecto, non? Pois, tipo, en Burán, pois hai unha conta de Twitter de Burán, ou Sexto Grao, hai unha conta específica de Sexto Grao. Entón, separas un pouco do que é a miña persoa, que moitas veces en internet non é fácil. Non é nada fácil. Despois, algo que dicía el, perdón, só por meter o rollo, o tema de pod galego, o tema da comunidade que está creada e do propio portal, penso que é interesante para a xente que quera aterrar agora, que pode aterrar de pé no ecosistema, digamos, que xa non a nivel de visibilidade ou que te indexen ou todo eso, sino a nivel de que as típicas dúbidas que podes ter ao comezo cando empezas de, joder, que micropillo, que tarjeta de sonido, onde subo isto, que tal, que sempre que sí que vai haber unha xente, polo menos, que xa cometeu os errores que poderías cometer ti e que che pode orientar. Claro, hai un apoio, hai unha comunidade que che vai animar e que che vai axudar. Tes o Telegram, que simplemente con silenciar as notificacións podes vivir. É certo, e ademais que moitas das discusións de Telegram acaban creándose recursos consultables por todo o mundo que están abertos na web, non? Entón, sí que é verdad que aí se deu un salto importante que facía falta e que tamén ten moita culpa o Carballo Interplay, non? Por xuntarnos e azuzarnos, o sea, que a ver que sae deste. Sempre grazas ao Carballo Interplay. Credes que os creadores das diversas redes sociais que están interconectados entre sí? Eu penso que no YouTube en galego hai bastante comunidade, ou polo menos que algúns creadores sí que teñen certa comunidade ou falan entre sí, e sobre todo vexo entre redes. Por exemplo, a xente... Eu, por exemplo, levome con moita xente do Twitch de divulgación científica, porque a través do Twitter vexo como se cría moita comunidade. Por exemplo, cada vez que subes un vídeo ou algo así, ves que a conta de en galego apóiache a través de algunha xente que sempre está a difundir, podes chegar, faise moita comunidade. Sí que é certo que ás veces hai como pequenos problemas, as discusións do Twitter que falábamos antes, mas creo que sí, que hai moita comunidade montada e que é algo bastante lindo. Proxectos como Twitch en galego, neste caso do Twitch, axudan moito, ou como Pod Galego, do que falábamos antes, e que é algo que hai que recoñecer aínda máis. E hai que ter unha web para o YouTube en galego. A ver, eu teño comunidade, pero un pouco seleccionado. En plan, claro, a ver, eu vexo moita xente, así que crea cousas, pero non creo que me vai a levar ben a nivel persoal con moita xente. Tampouco non son así moito de... Home, non se trata de que todos, por ser creadores digitais en galego, que todos seamos amigos. Pero refírome que pode haber unha conexión entre os creadores de YouTube ou a xente que fai cousas en Instagram e creadores de TikTok, e que sí que haxa... Claro, sí que me leo con moita xente así, pero non en plan, claro, de estar en plan ser super amigos, tal, se que levan todo o día, tal, se que... Pero comunidade hai. Claro, comunidade sí que hai, sí, pero creo que hai máis comunidade para rajar por detrás que de levar. Ai, pois eu ainda falaba outro día con o Son das Ideas que falábamos antes, de que ás veces non vemos ese beef, por así dicilo, ese rexoubeo
que hai noutro tipo de comunidades noutras linguas tan marcado, por exemplo, no YouTube en galego, que non hai ninguna polémica así de ui, mira que mal se levan estes dúes. Mira, a cousa que máis Igual sube é o deberíamos odio. contar públicamente estas cousas que así falamos máis do conto. Nos lanzamos de bif a Café Derby, pero foi unha cousa moi cativa, ao final, tamén. Sí, a verdad, un pouco de decepción, né? Eu Sí, sí, esperábame aí vestir o traxe militar, pero non chegamos a Quedou tanto. ben nada. Bueno. Lanzo a última pregunta, entón. Veña, va. En que momento credes que se atopa agora mesmo a creación digital en Galicia? Que retos hai pro futuro? Así fácil para acabar, non? Home, A ver, eu penso que temos o panorama perfecto porque é que, de verdade, facemos de todo, con xente que curra en todos os ámbitos. Entón, penso que temos o talento aí, temos os creadores, temos as ganas, e o que nos falta é dar un pasiño adiante, en primeiro lugar, para profesionalizarlo, e en segundo, para poder utilizar todo o que estamos facendo con outros fins de difusión. Por exemplo, eu non entendo, bueno, o entendo, pero gustaríame que isto cambiara, por exemplo, se fai unha webserie, que estamos pois, no centro das webseries en galego, por que se tes a xente que, imagínate, que sabe facer podcast, que che faga pois, un podcast dun tema relacionado, ou se tes a unha persoa que che fai uns TikToks que flipa super graciosos, pois colle o tema da webserie e difúndeo a través de TikTok. Entón, penso que para min o panorama ideal sería xuntar todos estes medios que temos para conseguir levar a cultura galega en xeral, sexa onde sexa, un pasiño máis adiante e difundilo, e tamén, claro, para iso necesitase moito apoio, necesitate cartos, necesitamos pois outro tipo de plataformas. Entón, para mí o ideal sería ter como unha casa común de creadores digitais onde a xente que de verdad quere dedicarse a iso poida. E logo iso, claro, non falamos en termos económicos porque entendo que non é o tema, pero ti cando estás facendo un bo produto e tes un público e tes unha difusión, pois vai haber, por exemplo, empresas que digan pois eu quero que a miña marca este contigo. E falo de empresas pequenas e medianas, sobre todo, que penso que en Galicia son as que máis necesitan ter esa difusión e chegar á xente nova. Entón, penso que o futuro pasa por iso, unir forzas, creer de verdade en nós como profesionais das redes, porque ao final non lle temos nada que envidiar a quen está nos medios tradicionais, por exemplo, e iso, dar un pasiño máis adiante con isto. Eu penso sobre o que dicías que é moi importante tamén algo que está a faltar, que é apoio institucional, que estaría ben que sempre se anda a promocionar o galego, se fan iniciativas pro galego, e penso que se falan connosco, é un pouco egoísta, mas nós moitas veces chegamos a xente que nun contexto institucional pois non poden chegar tanto. Entón, que as institucións se fixasen máis no que se está a facer agora nas redes en galego estaría moi ben. E tamén romper un pouco, por volver a coller o tema que eu son aquí pesade do reintegracionismo, esa fronteira que temos moitas veces mental co resto da lusofonía, tamén que intentar que a lusofonía se interese un pouco polos nosos conteúdos e mostralos máis por aí. Eu creo que, xa falando que fastes ti das marcas, así, creo que sí que en plan, sería beneficioso tanto para os creadores como para as marcas esas medianas e non tan grandes e tal, eso a promoción que nos podemos ofrecer e tal, pero claro, para eso tamén temos que nos, como ofrecendo ese servicio ou produto, educar tamén ás marcas sobre o valor que eso pode ter e así. Eu quero aproveitar isto para agradecer a Treves Editora, que é a única editora en gallego reintegrado de libros e así, que me manda libros moi fermosos e inspiraron así algúns dos vos vídeos e inspirarán outros que fajan no futuro dos libros que me mandaron e así, e agradecelo, así, para os poucos que sí que apoian creadores así de contido. Sí, a verdade é que a través fíxese moito, a min tamén me envía libros e ese apoio que se agradece de eu envíoche isto porque faz conteúdo en galego, mas non cho envío como pago para que mo recomendes, senón ti falas se queres, se non queres, simplemente gosto do teu conteúdo, envíoche os libros por se queres lelos, se queres recomendalos, e tamén hai que, penso que é positivo falar de algunhas iniciativas como agora.gal, que está apoiando criadores de conteúdo, por exemplo, en Twitch, a Balea Vermella, que son un canal de divulgación científica moi guai, e que vexo que estamos avanzando, polo menos. Sí, por exemplo, nos apoianos.gal, e ben é certo que, a nos non nos vai facer ricos que nos apoie.gal, pero son cousas que nos permiten facer pequenas melloras, por exemplo, pois comprar os micros novos.
Nos non llevamos a levar a 3 millóns de clientes a Puntogal, pero igual imos facer que esa marca entre nun público no que de outra forma quizáis non había chegado. E logo despois estas pequenas empresas das que estamos falando, creo que, claro, xa teñen unha clara vontade de que lles gusta apoiar este tipo de contido, que non é un contrato de ai, te apoio para que me des tal, senón que é por gusto, e iso tamén agradecese que confíen en ti cando non eres ninguén. Entón... Samuel, Isaac? A ver, estado actual do ecosistema da creación digital en creatividade. Galicia. A ver, Retos pro futuro, o que fomos falando hasta agora, para que rematar. mellorar un pouco, que o produto, pois, a variedade temática ou profesionalización das producións, a mellor un poquinho máis, ou, non sei, ou mellorar incluso a comunicación, digamos, de como se difunde. Despois de, por ser breve, por exemplo, sí que non creo que as institucións deban entrar no ecosistema creativo. Penso que é máis este tipo de accións como Carballo Interplay, penso que é unha forma máis de apoiar, que bueno, estou falando un pouco no aire porque tampouco sei ao que te referías antes, pero sí que institucións fora. Canto menos tiñe que depender de nada deso, mellor para voar libre, non? Por unha cousa que hai na que non está metida, que non nos pode manipular, pois por lo menos, sabes que sí. E do último que comentabas ti, non me acordo, agora perdín fío ahora. Nada, que todo moi ben, que están facendo que faja xente, faja cousas. Nada máis, que se dedica a eso, que a xente se dedique, que se ten ganas de facer algo que o faja, pódese facer e probar, errar e despois borrarlo de internet, e nada máis. Que non teña medo, que joder, que non ten nada. Que dicir... Cousas basiquísimas. A fase de cousas subidas a internet. Sí, sí. Isaac? A ver, eu creo que o estado actual é moi positivo. Moitas veces parece como que é autobombo, non? Pero o estado actual é moi bo. A mí, de feito, sorpréndeme, non? Que hai moitísimos creadores en moitas áreas e é imposible seguilos todos e iso é moi bon, non? Despois os formatos van e veñen, as plataformas van e veñen, todo iso vai mudar moito. Pero o que sí que creo que en retrospectiva veremos como algo que ahora nos parece como un pouco máis anecdótico, verémoslo como super normal é a creación digital. Creo que ese concepto de eu creo e subo a internet como queira que sexa, creo que se vai a tender a ir a agrupar, non? A que estemos todos máis cerca. O que falamos antes de hibridación dos medios, eu creo que vai un pouco por aí. A ver, a vida parte deso, a maioría, moita xente do ecosistema de podcast, o sea, de pod galego, perdón, son xente que no 2005 tiña un blog. Forma parte daquela bloga do blogomillo e toda a historia. Quero dicir, son xente que foi mutando, cara. Falo da parte pureta, quero dicir, non da xente. E cando pensábamos que os blogs estaban aquí para quedarse, logo casi desaparecen, ou, bueno, fanse moito máis minoritarios porque chegan as redes, e o mellor no futuro pasa un pouco mesmo, pero ao final, audio, vídeo e escrita, eso está aí para sempre, non? Na forma que sexa. Entón, eu creo que hai que un pouco trascender un pouco esas categorías de plataformas, que está ben, non? A nivel de detalle, pero digamos que con ollos largos vamos por aí. E logo a futuro, bueno, eu coincido moito con todo o que dixestes. A miña obsesión un pouco é a distribución, é dicir, conectar os creadores cos posibles escoitadores, porque creo que aí se ten traballado pouco. De feito, un pouco no que máis ando agora é precisamente en agora.gal, que é unha web que, coas súas limitacións e o equipo que estamos detrás, queremos tratar de unir máis e facer un pouco máis esa ponte, reforzala, porque nos parece que hai contidos máis que, non sei se suficientes, pero nunha cantidade moi importante, de calidades xa importantes, e agora o que necesitan é ter público, e eu creo que o público tamén chegarán as marcas e o sustento, que tamén creo que é moi relevante, e que irán un pouco da man, é dicir, máis público, máis sustento, ou máis sustento, máis creación, máis ouvintes ou máis visionados, pois, máis interés en creación. Entón, eu creo que dese triángulo pois, hai que reforzar a comunicación entre os creadores e o público. De aí que isto tamén, coincido con Samu, sexa moi relevante para todos, non? É unha cousa que creo que está no discurso de Isaac. Rapidamente, que temos que rematar. Que me van rañir. Que comentaban. O tema, por exemplo, da xente dos blogs, do que falabas, 2005, non sei en que época foi o tema do boom, eran xente que naquela altura pasaba como que a xente dos podcasts agora, en plan, faz isto, para que che vale, estás facendo un traballo en balde. Esa xente despois foi se situando dentro dos diferentes ámbitos, bueno, o obvio, eso vai ser o que pase con toda a xeración previo cribado do sistema, de xente que sale a flote e que collerán os medios tradicionais, os míticos carcas, un señor e acabaremos todos traballando para cosas que non queremos traballar.
Bueno, non é obxectivo tampouco, a ver. Pero quero dicir que é unha forma tamén que... Non, totalmente, claro. Rematamos entón, foi un placer estar convosco, espero que lles gustará tamén os que están aquí véndonos e os que están na casa. Isaac González, Samuel París, Carme Prol, Ola Son Mario, Ne Barros, e nada, Masters da Internet. Ata outra. Bien. Não estou perto do mal, vou acabar com isto, não dá pra jogar. Já sei do que preciso do fundo do mal, esquece tudo isso, não dá pra falar. E fazes muito bem, estás a procurar, mas longe daqui não, estou pronto para show.
Bueno, pois imos ca segunda mesa deste máster de internet. Desta volta toca con TikTok, con Twitter, TikTok por aquí, Twitter por aí, Twitch en galego. Imos ver, antes de nada, un vídeo no que se resume brevemente o que fan todos estes rapaces e rapazas, e logo xa comezamos. Me poñer a segunda dose da vacina de Moderna e aquí estou na cidade da vacinación agardando colas como a todo o mundo. Pareceme ata un pouco entrañable cando os homes pensan que van conseguir cambiar a miña opinión sobre calquer cousa. Queredes impedir que aparquen diante da vosa porta? Ou pos un cartel de prohibido aparcar, avisamos grúa, ou queda a seguinte alternativa. Vos poñedes ali unhas caixas da fruta, tamén vale de gaseosas, e non hai valor a baixarse do coche e mover iso. Ibas de brone, pero tú te fallarías a un tío trans, tú te fallarías a la tía trans, Hombre, si me gusta, sí. ¿Qué quieres que te diga, José Manuel? Si me gusta, sí. Esta é unha mensaxe para todos os nomes aos que teño que servir agora que traballo de camareira. Non tedes puta gracia. Bueno, pois sí, pues alá. Antes de nada, como o vídeo era breve, quero que sexades vos os que vos presentedes, quen sodes, bueno, o vosso usuario sexa en TikTok, sexa en Twitter, en Twitch, que facedes? Empezamos por aquí. Eu chamome Malva, son todomal.va en TikTok e máis no resto das redes. Empecé en TikTok a poñer vídeos aí en xaneiro, un día que había como unha destas Stitch, que son basicamente colles un vídeo de outra persona, respondes co teu vídeo así un pouco máis longo, e fixen un falando do pronome de solidariedade, e tivo bastante tirón, e despois a partir de aí empecé a facer máis vídeos, e foi como totalmente sin planear, foi un pouco de accidental, e agora, pois nada, tamén teño conta de Twitter, teño un Instagram, e a que máis me gusta de todas que é o YouTube, pero realmente o que son, a mi pesar, é TikToker. Pero bueno, nada máis, chamome Malva, teño 24 anos, eso. Seguimos por aquí co TikTok. Bueno, a min coñeceredesme, non tedes por que facelo, pero en caso de coñecerme, coñeceredesme por Leti da Taberna. Foi a primeira cousa que fixen ben na miña vida, o sea, chamome Leti, nacín nunha taberna, pois Leti da Taberna. O sea, no meu caso de vivir nunha taberna é real. E nada, vinme na circunstancia, bueno, que nos vimos todas de estar pechadas na casa, e a modo de canalizar a miña enerxía, pois puxenme a gravar vídeos. E dixen, bueno, pois mira, se me podo entreter e sacar unha risa e sobre todo evadirme un pouco de toda a situación que estábamos vivindo, pois estupendo. E funcionou. Entón, pa diante. Por aquí imos agora co Twitter. Vale, pois eu en Twitter son mira unha cousiña, chamame Sofía. Non empecé a miña actividade coa pandemia, empecé non moito antes, bastante afastada da idea de crear contido en galego. Eu, bueno, son moi fan dun grupo que se chama Vampire Weekend, en unha entrevista que lle vin, cando ian sacar un disco, vi que falaban de Twitter, o sea, isto era foi no ano como 2010 ou así, entón dixen, pois eu tamén vou facer unha conta para ver que din en Twitter, porque son super fan. E nada, desde aquela que era moi fan de Vampire Weekend ata hoxe. Non estou en ningunha outra rede, quedeime en Twitter, porque tamén outra cousa que son é un pouco escritora frustrada, pero a vez tampouco son demasiado constante como para escribir nada máis longo que un tweet ou dous. Entón, nada, estou en Twitter e esa é a miña historia. Pois seguimos co Twitter. Eu chamo Mellón e digo parvadas no Twitter, basicamente. Non sei como explicarlo de outra maneira. Levo tamén de 10 anos, unha cousa así, escribindo parvadas no Twitter, algunhas con máis éxito que outras. Sí que me fixen quizá un pouco máis coñecido nos últimos tempos, porque na GAL tiveron a idea de facer un consultorio lingüístico no Twitter,
e non encontraron ningún parvo máis que a min para levalo, entón puxenme a levalo, a facer chistes malos e intentar promover un pouco o galego reintegrado, a norma internacional do galego, dunha maneira que chegase máis a xente, que fose máis distendida, porque sempre temos aquela visión dos reintegracionistas como eses seres que son aí como super serios, que falan con moita correzón, cousas así. E quería afastar un pouco a imaxe diso, entón, iso que fago, basicamente. E non sei que máis dicir, de maneira que paso a palabra ao seguinte. Pois eu chamo Agostinho Reigosa, ainda que en redes e por aí son algo reigosa, pero realmente eu, a efectos do de hoxe, non son ninguén. Veño un pouco por Twitch en galego, que é esa rede que coñeceredes por Ibai, 100%. E, bueno, un pouco estou aquí porque son unha das persoas que está detrás de intentar facer comunidade, que é iso que se falaba antes tamén en YouTube e noutros medios. Por certo, mensaxe para a xente de YouTube, estamos xa neso. E, bueno, ando por aí, por detrás, levo xa un tempo detrás, estudando e vendo un pouco o que se move en internet. Moi ben, pois imos agora, como estamos comezando, vou seguir con esta orde para que non vos tapedes uns esos outros, pero logo imos saltando sen problema ningún. Volvo ao TikTok, xa que estades presentados, agora quero saber que é o que hai agora mesmo no TikTok en galego. No TikTok en galego, pois, a ver, hai moita xente guai que entrou hai pouco, por exemplo, na TikTok que máis me gusta, das que saliron hai pouco, polo menos que descubrira eu hai pouco, chamase Iris Gestosa, creo, fai contido sobre maquillaxe e tal, ela é unha rapaza super carismática, divertida, cercana, fala moi ben, pois gústame moito ter acceso a ese tipo de contido, pero despois, a ver, non hai unha comunidade de TikTok super grande en galego establecida de momento. Con quen fun capaz de contactar de TikTok, por exemplo, Cousas Rarísimas, que ten algún vídeo, Prado Rúa, que tamén fai moitos vídeos, que tamén están chulos, Leti, desde logo, que é a miña amiga. Entón, pois, a comunidade que hai, eu vexo que, polo menos, desde a miña perspectiva, son moitas mulleres que fan humor, de diferentes tipos, de diferente forma. Está guai, pero a verdade é que estou esperando a ver que máis xente vai entrando a TikTok, que se dé conta do potencial que ten para expandir a plataforma de cada un e tal, pero de momento, a verdade que creo que sí que a comunidade sería bastante máis pequena do que debería ser. E no teu caso, perdón, xa imos contigo, que contido botas en falta, entón, que temática ou que che gustaría ver, aparte do que hai agora? A ver, isto é unha cousa que boto de menos en todas as plataformas en galego, é moi específico, e aparte de falar de cultura pop, que é unha cousa que me gusta moito, e creo que máis xente debería facer en todas as plataformas, pois hai unha cousa que se chama True Crime, que é basicamente falar de crímenes nas redes, e gustaríame, hai moitas contas destas en inglés, en castelán, e gustaríame ver algún en galego, o que pasa é que non quero ser eu que mo faga, pero gustame moito consumir ese contido, entón estou esperando a que alguén, pois, aparezca aí dentro da multitud e diga yo seré la persona. Facemos chamamento, entón, a ver quen se anima. Que para que el fale de crímenes, por favor, que é o que máis me gusta. Nada, pois algo por así, por exemplo, eso sí que me gustaría poder atopalo. Ese tipo de... que está como un mercado como super explotado en inglés, sobre todo, pero en galego non hai absolutamente nada. Eso sí que ese tipo de cosas así un pouco nicho máis pequeno, sí que me gustaría velas máis en TikTok e en todas as plataformas. Moi ben, bueno, Leti, contanos se podes ampliar un pouco o que dixo ela de o que é o TikTok en galego hoxe. Vale, o TikTok en galego hoxe eu supoño que será como TikTok é unha plataforma que está medrando tanto, ainda que, bueno, eu tampouco vou identificar moito que hai en TikTok en galego, nin en TikTok en xeral, porque vai todo tan rápido que non me dá tempo a centrarme en nada, gravo o meu e pouco máis, pero eu creo que TikTok, así como eu ao principio non me centrei, o sea, para nada era das persoas que decían, no, esta aplicación non a instalo, porque, total, isto para que? Isto é rapazada bailando, que vou facer eu aí? Hago un inciso, eu tamén estaba igual, Aquí estamos, así que... E ao final é como, bueno, pois ao final sí que, claro, ten máis utilidades, e cada quen pois colle a utilidade que queira. E sí que hai un TikTok, que pode chamar TikTok galego, sí que hai un TikTok galego diverso, pero, bueno, supoño que é un reflexo da sociedade. Eu dividiría entre churrasco ao forno e churrasco á brasa, pero como non quero falar de churrasco, non, hai de todo. Perdón, como estaba dicindo, eu pensaba eso, que era unha plataforma de xente bailando, e sí que hai
sí que hai pois, diferentes temáticas. Coincido con Malva en que, bueno, eu que siga Canles, pois tamén sigo a Prado Rúa, e que vemos unha temática bastante similar, a Malva, Pau Makeup, que tamén fai maquillaxes, e que podes consumir un pouquiño de todo. Rápido, pero de todo. Así como a TikTok, rápido, así que ten Como a que ser TikTok, rápido. sí. Bueno, logo temos no Twitter, e non quero ainda entrar no tema Gali Twitter, así que vamos centrar primeiro en que hai agora mesmo no Twitter en galego. Pois... Que logo tenemos que tocar, obviamente, o tema Gali Twitter, pero bueno, imos falar en ámbito xeral. Sí, eu agora, en relación, por exemplo, con TikTok, que é unha rede que está crecendo, crecendo un montón últimamente, a Twitter sí que o vexo, claro, unha rede que leva máis tempo, entonces hai como un certo trasvase ou un certo cambio de uso en Twitter. Vexo que hai moita xente que usa, como se falaba no panel anterior, como lanzadera para promocionarse, unha rede máis na que promocionarse. E logo vexo que siguen como os usos que se usaron, para os que se usou sempre Twitter, que é, bueno, inclúome neste grupo, o grupo que fala das súas teimas. Eu Twitter teño basicamente como diario. Como dixen antes, a min gustame escribir, pero non sou nada constante, aburrome rápido de facer unha cousa. Entón, claro, Twitter é moi cortiño, eu conto unha frase, gustame moito pensar como se estruturan as frases, que poñer diante, tamén me gusta moito, bueno, tamén son un pouco dos chistecicos, entón gustame moito pensar en si se pon antes unha parte de información e despois outra, como fai máis gracia, ou como a punchline que se chama en inglés, a parte que fai gracia dun tweet, ou sea, dun título, dun chiste en xeral, donde poñela, esa parte, bueno, ainda conserva Twitter, pero vexo que gaña moito espazo, pois eso, a usalo como rede promocional e despois tamén, pois, por exemplo, como conta en galego, hai moitas contas divulgativas, vexo tamén que está crecendo pois, xente que quere tratar un tema específico, que non é tanto contas de variedades ou contas persoais, sino contas de cousas específicas. John, dinos algo máis aí sobre o Twitter en galego. Sí que é certo que eu vexo, vía nas orixes do Twitter, que o Twitter era como unha versión moi hiperreducida do que eran os blogs antigamente. Que un pouco o TikTok ou YouTube, que é unha versión máis reducida do que son os vídeos de antigamente. Do que actualmente, vaya, que siguen facendo vídeos. E sí que vexo que, claro, os blogs desapareceron, case todos, queda algún, está a revista Morcego, por exemplo, que adoro, mas polo xeral os blogs xa non se levan. E o Twitter tivo que reconverterse. Entón, hoxe en día sí que, como dicía ela, é totalmente real. É máis unha plataforma para xente que xera conteúdos noutros sitios. E o que ten de bo é que esa xente que ven promocionar esas outras cousas que fai, xente que ten un canal de Twitch, xente que fai TikTok, xente que ten un canal de YouTube, o Twitter o que axuda moito é facer comunidade, a pôr en contacto toda esa xente entre ela para colaborar en proxectos. O sea, aparte das contas propias do Twitter que fan divulgación, como pode ser en galego, que levo eu, tamén axuda a iso, a que moita xente se poña en contacto e facer, e de repente, pois ves que nun directo do Twitch de Balea Vermella levan de convidado unha persoa porque tiveron relación polo Twitter, que coñeceron, que fai vídeos de non sei que tema no YouTube ou cousas así. Entón sí que vexo iso, que serve como para interconectar xente hoxe en día. E por último, que podemos atopar no Twitch en galego? Pois eu creo que se pode atopar de todo e falta moito todavía. Pasou un pouco como lo que falaban antes tamén, agora co ter que estar pechados na casa, moita xente se decidiu a probar outras cousas e a nivel España e a nivel internacional hai bastantes referentes e entonces eso sempre leva a que a xente tire para o que ve, para o que lle chama atención, para onde están os cartos, bueno, cada un ten a súa motivación para empezar a facer cousas. E ahora mismo podes atopar de todo. Bueno, ahora mismo a xente está un pouco, como decía antes, creo que era Mario, volvendo do verán e decidindo que van con toda esa motivación que tiñan na pandemia e que agora podemos ir á rúa, pois xa non está tanto, pero hai de todo e eu espero que xa ainda máis, pero contidos de divulgación, de videoxogos, que un dos piares da plataforma, de educación, hai realmente de todo. Antes de pasar a outro tema, quería retomar unha idea que dixeches ti, John, sobre como está interconectado todo, neste caso como Twitter é un nexo para o resto de redes, non? Ao final, eu estou indo dicindo TikTok, Twitter, non sei que, pero que todos os creadores e creadoras ao final estades
interconectados. A min salenme vídeos de TikTok en Twitter, logo vexo que sodes todos amiguísimos, que nos conocemos todos. Non sei, como é esta conexión entre creadores de diferentes plataformas? Pois, a ver, eu empecé esta conexión porque falando con xente pois, que lle iban gustando os meus vídeos e que o recoñecía de outras plataformas, ao final pois, vas construindo un pouco de relación porque te deixa algo do que falar. Hai xa algo en común, hai xa o saber que lidiar cun público, saber que lidiar con persoas que che deixan certo tipo de comentarios, tal. Hai un moito do que falar, moito en común, e por eso é moi fácil construir unha relación cunha persoa que este online, inda que non sexa precisamente a mesma plataforma na que estás ti, inda que eso, claro, evidentemente axuda. Entón, por eso é tan fácil formar conexións. Aparte que despois sabemos o que é sentarse e ter que crear contido, e ter que pensar, e ter que ver todo un pouco desde a prisma de a ver se podo sacar algo de aquí, ou se podo, despois, se isto me pode levar a crear algo ou tal. Entón, as colaboracións son un resultado natural disso, de ser capaz de ver o mundo así. Entón, ao final, isto vai escoitar a moitísima xente que está nas redes, que todo o mundo di o mesmo, que o que mellor que estamos sacando son todas as amizades novas que estamos, toda a xente nova que estamos coñecendo, este entorno novo que estamos creando de xente que non coñeceríamos de ninguna outra forma. Por exemplo, Neumático, máis eu, pois, temos unha relación baseada no feito de que nos coñecemos, pero eu teño 24 anos, el ten creo que 18 ou 19, non hai ninguna outra circunstancia na que se me ocurre que nos poderíamos encontrarnos e ter conversas e falar. É unha persoa extremadamente lúcida e inteligente tal que disfruto moito falando con ele. Entón, tío, pois que guai que exista esta posibilidade, sobre todo de interxeracional, porque xa non é solamente falar con xente do teu grupo de idade e tal, sino que tes perspectivas de xente máis nova, de xente máis bella, eso mola moito. Eso é o poder que ten a conectividade entre as diferentes, tal, na miña opinión. Por aí, eu despois de todo isto non sei que decir. Eu a moita, dicíallelo antes, cando nos cruzamos aquí, o sea, eu humanicei nas hoxe, porque, claro, a unhas leos, bueno, que eu que conste que en Twitter non entro moito porque me enfado. O sea, non é que eu me enfado, non é que a rede me enfade. O que pasa é que acabo encontrando xente que pensa como a min, por eso nunca escribo, porque con dar a like está solucionado, como que hai menos mal que alguén o dixo. Non entro moito porque me enfado. En Instagram non entro moito porque é todo postureo, e digo, o que fago aquí? Entón, ao final, o que decía un pouco Malva, pois gracias a que Twitch en galego, pois o día de 8M, facemos algo xuntas, pois ao final sí que unhas vámonos levando a outras, e pareceme moi positivo e moi enriquecedor, desde logo. Romper esa barreira de... Unha nova forma de socializar, vamos, como na vida real, pero ao final van salindo amizades, pois porque como poden sair en persoa. Sí, de feito din que a rede como que rompe ca socialización. Home, sí que é certo que pasas tempo na pantalla, pero se non a pasarás ca pantalla, iba a pasar con outra cousa tamén. Sí que, en parte, romperá a socialización. Tampouco é que vivamos nunha circunstancia ahora que poidamos socializar demasiado, pero tamén a aporta. Eu supoño que, como todo, a rede é a ferramenta como a queiras utilizar. Seguimos por aquí. Eu, teria que falar case máis como espectadora, porque realmente crear só creo en Twitter, pero sí que o feito de que se teña convertido parte en unha plataforma como de lanzadera para mostrar as túas creacións noutras redes sociais, a min sí que me sirve para coñecer pois esos tiktokers ou xente youtubers que de outra maneira, pois, a mellor non coñecería, porque YouTube é un espazo enorme, TikTok outro tanto, e a creación en galego en si é reducida, o sea, se o comparamos con todo o que hai. Entón, sí que me sirve como filtro. Entón, por esa parte, penso que é moi ben. Jon, seguimos por aí. Unha das cousas que eu tento facer con en galego, que aparte de ser consultorio lingüístico, quero que sexa un ponto de promoción do galego independentemente da norma, con NH ou con ñ, unha das cousas que máis tento é promover toda a xente que crea cousas en galego para que cheguen a ser coñecides, non? Entón, eu desde o principio sempre tentei ter conexións con diferentes persoas creadoras de vídeos no YouTube, agora sobre todo moito de Twitch, que está moi en alza, de podcast, e tentar promovelas. E ao mesmo tempo, tamén, elas contan comigo, que son unha persoa de Twitter, que non fago nada fora do Twitter hoxe en día, para colaborar. Por exemplo, eu a través do Twitter contactei co Iago de Recuncho Gamer,
porque falaba moito do Sonic, e dixo, pois, vente un día ao meu canal e mostras esas cousas que tes de Sonic. E fixe un vídeo que me fixe moitísima ilusión, e tamén, de alguna maneira, tamén, o ir eu ali tamén pode ser que achegue xente que me segue a min do Twitter para que vexe o seu contido, que é magnífico, por outro lado, e tamén hai outra retroalimentación de xente que se cadra ve o seu contido que tamén dirá, ui, esta persoa quen é? Vou seguila no Twitter. Entón tamén sí que hai moito diso, e tamén en canais do Twitch tamén acontece un pouco iso, que me chamen, por exemplo, en Balea Vermella, estiven falando do que é o reintegracionismo, do galego integrado e tal, entón tamén moita xente chegou ao reintegracionismo a través de aí, e ao mesmo tempo moita xente reintegracionista coñeceu o que era Balea Vermella, e tamén se interesou por un canal que promove a ciencia. Entón, sí que vexo que hai moito diso. Non sei onde quería chegar con isto, pero aí está. Está ben, seguimos, Agos. Eu, con Twitter, teño dúas experiencias completamente distintas. Teño, por un lado, a que levar a conta o día a día de Twitch en galego, que é onde se iniciou todo, e aínda que tamén temos conta en Facebook, ali non hai actividade, e claro que, por certo, dame certa pena, porque sí que entendo que hai un segmento de público moi diferente que usa Facebook ou que usa Twitter, e que sería interesante chegar a ambas partes para que logo non se vise reflectido ese sesgo tamén en Twitch ou en outras plataformas, porque ao final sería interesante que o contido que se crea en Twitch ou calquer outro sitio chegase a sectores de ambas idades. Pero eu sei que a miña abuela con 86 anos está en Facebook e cotillea ali, pero sei que non está en Twitter. E creo que pode haber contido tan bo para ela en Twitch como para alguén de 24 anos que solo este en Twitter. Entón, un pouco a miña situación é que eu na miña conta persoal son un pouco nazi usando Twitter, teño unha serie de normas un pouco estrictas que cumplo ao dedillo, e vexo un contido e teño un Twitter, porque ao final o que vexo é o meu Twitter moi diferente ao que vexo cando estou na conta de Twitch en galego, que é outro contido moi diferente. Entón, sí que coincido con eles que pola parte da conta de Twitch en galego é o meu punto de contacto, o punto de contacto da comunidade, por onde falo coa xente, por onde intento comunicarme con todo o mundo. Pero polo lado da miña conta é máis unha rede de consumo e de ver cousas que están fora do que chego por outros sitios. Entón, é unha relación complicada. É unha relación complicada, diría. Eu quería retomar algo que dixeches tú, Leti, de que entras en Twitter e que te enfadas. Entón, tirando por aí, todos sabemos que as redes, que as hai que saber usar, teñen a súa parte boa, a súa parte mala. Ao final, decíamos que está todo conectado, todas as redes conectadas, pero vos sodes TikTok, vos sodes Twitter, quero dicir, tedes como o voso sitio no que estades máis a gusto, creo eu, non? Entón, por que esa rede, por que puntos positivos, que puntos negativos, non sei, tocar ese tema de, incluso, que sei, que dicías, entras e enfadaste, pois que pode haber unha rede que che parezca tóxica, ou pode haber unha rede que che pareza que pode abrirte a máis redes, diferentes perspectivas, entón quería falar un pouco diso. Odio TikTok con todas as miñas forzas. Pero mal. Por lo podes levantarse, marchar. Eso non o podemos dicir. A ver, gústame o formato, gústame poder facer vídeos, gústame que podan durar menos dun minuto ou ata 3 minutos, gústame que se lle poda poñer música. O formato en sí da rede está moi ben montado. O algoritmo é un pesadelo, sacado dun soño de Stephen King. É horrible, porque o teu vídeo vai acabar tanto no para ti de xente que te odia como de xente que tal. Se un vídeo un pouco político vas a recibir unha de odio impresionante. Home, eu teño a sorte de que sí que me fai un pouco de gracia contestar os comentarios a xente que me deixa así un pouco de hate. Sempre contestarlle sempre me fixo gracia. Entón teño polo menos eso, pero ainda así é moi cansado estar tan exposto como estás, porque en Twitter non estás tan exposto. Sí que pode pasar de algunha vez que un chío de repente teña moitísima exposición e de repente recibas moitísimos comentarios e tal, sí que pode pasar iso, pero é máis probable, é máis posible por como funciona o algoritmo que eso pasa en TikTok que pasa en Twitter. É moi agobiante ser agobiante máis que nada porque non parar, non paran, a non ser que privatices o vídeo e tal,
Son moi pesados. Entón, pois claro, que pasa con gústame a plataforma e non me gusta a comunidade. Non me gusta nada a comunidade de TikTok. En galego, como non hai unha comunidade definida como pode ser o Gali Twitter ou a comunidade que hai en YouTube en galego e todas esas cousas, non hai unha comunidade definida. Hai creadores soltos que bueno, pues, non temos tampouco moitísima relación pública dentro das redes en sí. Entón, é como es el salvaje oeste totalmente. Hai moita xente que lle molesta que falamos en galego, simplemente porque falamos en galego, sin necesidade ninguna de que haxa tal. Xente que insiste que lles falemos en castelán, que fagamos contido para eles, xente moi parva. Entón, esa é unha plataforma, é a plataforma do demo, pero, claro, ao mesmo tempo, o formato sí que está guai. O tipo de vídeos que podes facer está guai. Non é moito esforzo, e podes facer cousas moi divertidas e moi ben feitas, e que pode chegar a moita xente. E podes decidir ti o tipo de esforzo que tens que poñer, porque para YouTube tens que facerlle xa pasar un traballo para que quede ben. Para ti está, tanto ten, acabas aí en 2 minutos e xa está. Entón, ese é o problema que teño con TikTok, que como plataforma é unha merda. É todo peor de Twitter, en vídeo. Pero tamén hai que saber pasar un pouco do que, bueno, tens que aprender tamén a facer unha coraza, non? Porque no meu caso, na conta do Digo Cho eu, tamén me piden moitas veces podes facer un vídeo en castellano? Non. Obviamente non vou facer un vídeo en castellano, Digo Cho, o sea, non, pero pasas e xa está, non pasa nada. Unha vez fixen un vídeo, así está o nivel en TikTok, fixen un vídeo sobre, unha señora falando sobre de que las mujeres que estaban liberando a las mujeres realmente eran las de Vox e las del PP e non sei que, eu dixenlle, rime dela, dixenlle, non, punto, este foi todo o vídeo, non? E a resposta, pois, un montón de xente dicíndome que me iban a topar nunha cuneta, xente, bueno, de todo, cosas así de comentarios. E despois tamén había, preguntoume, eres unha roja fascista? Fixome moita gracia ese comentario. Despois hai xente que di, que gracias por falar en galego, que gracias a ti empecé a falar en galego na escola que non me atrevía. Ou, entón, é como unha dualidade que acabas ca cabeza como un bombo. Entón, pois eso, o problema que teño con TikTok é que te exposte a moito, tanto bo como malo. E o malo é moi cansado de Dios, Entón, esa é a miña opinión. A ver, Leti, a ti pasache... A mí pasa dime que polo menos non che din os mesmos comentarios. A mí pasa todo ao contrario. O sea, eu non sei se estou na mesma aplicación que Malva, iso hai que revisar. Eu con todos os meus respetos a Malva, sí entendo que, creo que xo dixen antes, TikTok é rápida, é inmediata. A min, por exemplo, deu unha vida, porque eu falo rápido, sempre quixen facer algo parecido ao que estou facendo, pero en YouTube era como que tens que planificar. É que eu levo como 2 anos ou máis para facer YouTube, pero é como, Dios mío, levo-me fatal co ordenador, en TikTok só co móvil xa fago todo. Malamente, sei, non a vou aprendendo, pero dou no feito, dou editado e tal. E YouTube era para cando me fago unha conta de YouTube, vai ser unha conta de YouTube que entre por a vista, que vou facer uns monólogos, pero que aí fai falta moito tempo, para facer as cousas a min gusta de faceras ben. E TikTok non é que sea máis perralleiriño, pero TikTok dache 3 segundos. Eu creo que a prova que nos dá TikTok decía Malva, ahora hai vídeos de 3 minutos. Eu non sei se vería algunha vez un vídeo de 3 minutos en TikTok, o sea, para iso xa está YouTube. Entón, TikTok é como, vai moi rápido, tes 3 segundos para que a xente te escoite. E a mí só me aporta cousas boas. O sea, quero dicir, non teño haters, é verdad que utilizo o sistema contrario, non lles contesto, silencios completamente. Perdón, cal era a pregunta? O bo e o malo é porque decides entón quedarte en TikTok. O malo é eso, o pouco margen que che dan, o a pouca marxe que tes para o mellor queres comentar algo. Eu, por exemplo, que intento comentar noticias ao meu estilo, porque me parece que a información é máis a que estamos vivindo, é como todo moi negativo. O sea, noticia só implica noticia, mala noticia. Que é o que decía antes que Twitter me pon de mala leche. Non é Twitter en sí, nin hai xente que hai en Twitter. É que vou a Twitter vou un pouco a informarme, é como as noticias me agobian, pois agobiome. Entón, como intento darlle unha volta ás noticias, pois como que o fago positivo. Que tampouco é todo aquí happy flower, pero... Aquí tamén temos que resaltar o feito de que hai unha diferencia moi grande entre o contido que fai Leti e o contido que fago eu. Eu son unha persona moi hater. E Leti no. Entón, eso tamén xera unha resposta diferente ao noso contido, claro. Somos o yin e o yang de TikTok, de feito. Entón, queda claro que hai 2 aplicacións diferentes, TikTok A e TikTok B. Como con todas as aplicacións. Sempre hai un lado bo e un lado malo. Sempre... Hai en Twitter, mesmamente, hai varias persoas que temos... Todas as persoas que teñen máis de certos seguidores en Twitter temos bloqueados. Porque van aí a contestarche a tocar as raíces.
E iso pasa con casi todas as redes. Sempre hai algunhas persoas que tens que ter bloqueadas. Eso, pois, non é... Sempre hai dúas experiencias moi diferentes en cada plataforma, na miña opinión. Si é certo, non quero monopolizar xa o tema, que somos aquí máis xente, pero... no, pero me parece que é TikTok. No, eu creo que o que falaban antes do algoritmo, si é certo, nós temos... O sea, se o algoritmo lle caes ben, perfecto, e se non, a ver, tampouco pasa nada, sabes, que non ganamos nada con isto. Pero sí que te van a ensinar máis. Entonces, tamén é un pouco cuestión de sorte e do que o algoritmo te queira mostrar a ti e o que che queira mostrar do resto do mundo. Eu creo que por eso hai imaxes tan diversas de TikTok, así como YouTube ou Twitter ou Twitch. Se queres ver ese contido, tens que ir a buscar ese contido, vai suxerir contido similar. Neste caso, podes ver, eu que sei, desde peluquería, baile, animais, claro, en 2 minutos. Bueno, pois seguimos por aquí co Twitter, non sei vos dous eso, que visión podedes dar de cousas moi positivas que nos aporta Twitter, pero tamén o malo, pero que ainda así que decidides seguir nesa rede e sodes persoas que estades consolidadas en Twitter. Pois, bueno, eu penso que o algoritmo en Twitter non é tan puñetero como en TikTok. No meu caso, por exemplo, ainda que eu sí que, bueno, toco todo tipo de temas, sí que me corto, doume conta de que hai cousas que non toco, pero por pereza, porque a min todo que me conteste para dicirme, pois non estou de acordo, pois digo, vale, ben, ya está, hasta que a discusión chegaría ata aí. Entonces, non teño moita contestación, porque tampouco busco tela, porque é algo que me dá moita pereza, porque ainda que sí que hai xente que entende Twitter como unha rede de intercambio de pareceres, de debate, de tal, a min, como é o que podes argumentar, e o espazo que tes para argumentar, os caracteres que tes para argumentar son realmente poucos, a min nos debates tes de ter espazo e tempo para explicarte ben. E aí, pois, eso, falase case con sentencias. Me parece que aporta moi pouco a un debate, debatir así calquer tipo de tema. Entonces, bueno, pues intento evitar calquer tuit ou calquer tema que poida dar lugar a un debate neses termos, non a un debate, senón a un debate neses termos. Entón, a miña experiencia é moi boa, pero basicamente porque o uso eu para evitar caer nesas dinámicas. Logo sí que, tamén como espectadora, que me gusta bastante ler, vexo que hai a veces unhas enganchadas impresionantes que digo eu, perderon a tarde discutindo isto. Pero precisamente eu non quero iso, así que procuro escapar. John, e tú que nos contas? A ver, sí que é certo que agora o Twitter, nas últimas actualizacións, cada vez máis tende a meter moito do algoritmo tipo TikTok e quitar a esencia, que na esencia era tú seguir a xente que te interesaba, e seguíala e aparecían os tweets todos en orde cronolóxica e vías o que querías ver e punto. Hoxe en día xa comeza a meter cousas que non queres ver, comeza a meter, pois, se fulento lle deu un gosto a un tweet, pois xa te aparece a ti, ainda que tú en principio non estás interesado. E sí que queren buscar, porque ao final o que interesa a plataforma é que xa moita interacción, que xa moita polémica, para que xa moita xente entrando e escribindo moito. Mais, mentres iso non acaba de consolidarse, a experiencia actual do Twitter sí que é un pouco escolla a tua propia aventura. Non como aqueles libros de escolla a tua propia aventura. Entón, tú podes filtrar un pouco o tipo de xente que queres seguir e o tipo de cousas das que queres falar. E sí que é certo que naquilo que denominamos Gali Twitter existen certas polémicas que son recorrentes, que cada pouco hai unha polémica e volve cada pouco tempo, non? Como as andoriñas. Eu sigo unha máxima, tento, ás veces entras por non chegarme a remedio, eu tento seguir unha máxima que lle escoitei unha vez a un deputado do PP no Parlamento Galego que dixo: "Nos tontos somos, pero dos coches sabémonos apartar". Entón, eu tento facer iso no Twitter cando vexo que hai moita polémica dun tema, porque se entras vas a acabar queimadísimo, porque por un lado vai haber xente apoiando, pero se cadra non apoiando como tú queres. Se cadra dis, pois, non sei, pois, eu prefiro os gatos aos cans. E ven outro dicir, é verdade, hai que matar a todos os cans do mundo. E como, non estou dicindo iso. E entón, ten esa cosa, entón, é mellor evitar as polémicas, pero tamén é certo que hai xente que naquilo de escoller a súa propia aventura, pois escolle entrar as polémicas todas. E ves que está constantemente, pois, respondendo a tweets de fascistas españois. E como, pero, que gañas con iso, aparte de enfadarte tú soa? Pero hai xente que escolle iso e tamén está aí. E hai xente que escolle, pois, queixarse de todo e insultar a xente e a súa aventura. Tamén está a nosa opción, bloquear, silenciar ou facer o que quiramos. Antes de pasar a Agos e co Twitch,
voume parar en vos, xa que sacaches o tema Galitwitter, agora sí. Que Vamos allá. Para vos, que é o Galitwitter? Como explicaríades o que é o Galitwitter? Boa pregunta. A min non me queda moi claro onde están os límites. O outro día viña alguén, creo que era un tuit citado así, de alguén que non debía de ser galego. Era un tuit citado, vamos, que estaba moi ben, e o original decía: non sei que é el Galitwitter, pero se quieren matar todos entre ellos. E dixen, pues era algo así, porque eu sempre penso, sí, debe de ser unha definición bastante acertada, porque, bueno, o sea, a cita era en plan, pues sí, máis ou menos isto. Puña, son nuestras costumbres e tienes que respetarlas, puña iso. Eu sempre pensei que era simplemente, o sea, non había como unha definición demasiado pechada, sempre pensei que era xente que tuitaba en galego e iso, as redes que se crean en calquera rede social por intereses, por afinidades, porque te levas ben, todo iso entra dentro do Galitwitter e hai xente moi diferente. E dentro do Galitwitter, que a mí me parece completamente normal dentro dunha comunidade, haberá xente que entre ela se leve mal, ainda que sexan dentro da que sexan parte dunha mesma comunidade. O que pasa é que dá-me a sensación de que queres presentar o Galitwitter como unha comunidade compacta, na que todo o mundo poida ter boas migas e tal. Non creo, simplemente para min é unha cousa, xente que tuitea en galego e todas as dinámicas e todos os resultados de tuitear en galego e de coñecerse en Twitter en galego. Claro, que eu penso que aquí o erro de base é pensar que existe un Galitwitter. Non existe un Galitwitter. Existe, primeiro, moita xente, moitas pequenas burbullas de xente que se autodenominan Galitwitter a si mesma. Que eu, ás veces, o sea, eu supostamente son o presidente do Galitwitter actual porque hubo unha votación que todos os anos... Entón, se non existe, non tes nin premio, nin presidencia, nin nada. Son presidente de nada, pero... Entón, supostamente, entón, eu debería controlar un pouco quen é o Galitwitter ou non. E pasoume, pois, hai tempo que unha xente decidiu facer un grupo de, non sei se de WhatsApp ou de Telegram, algo así, do Galitwitter, e empezou xente a falar aí, e eu, pero e esta xente quen é? Ai, sí. Sí, Non estou, non seguro. é xente... Non, eu tampouco estou. Non, pero é outro. O sea, existe un, pero quixeron facer outro, unha xente que eu non coñezo, dicindo, os que somos nos do Galitwitter. E vi xente que escribía en español, con bandeiras de España, e dicía, ai, pues méteme. E eu, pero, iso é Galitwitter. Entón, hai moita xente que se autodenomina Galitwitter, que se pensa como Galitwitter, e que lle ten como moita lealdade a un conceito abstracto e moi difuso que é o Galitwitter, como non, porque somos o Galitwitter e hai xente que quere destruir o Galitwitter. Pero destruir o que é? Non existe nada. Entón, o que sí existe, penso eu, é como unha tendencia. O Galitwitter sería como unha tendencia de certas temáticas, certo background cultural, que nos xunta un pouco en falar de cousas, de ter, non de falar menos cousas, en ter unha dinámica semellante. Que hai xente galega, por exemplo, que está metida no Twitter español e entón segue todas as polémicas que acontecen no Twitter español e ten esa burbulla e hai outra que estamos no que son as tendencias en galego e entón enterámonos das polémicas que hai en galego, das cousas que nos afectan a nós e falamos de certas cousas. Entón, eu penso que o Galitwitter sería esa xente que segue unhas dinámicas e non outras. Mas como ente non existe. Moi ben. Perdón pola chapa. No, que está perfecto. Seguimos entón co que estábamos comentando antes. Faltabas ti por comentarnos en canto a Twitch, Agos, o tema de cousas positivas, cousas negativas da rede e por que entre toda a variedade de redes, por que decidiches quedarte nesa, aínda que haxa cousas negativas. Quería aportar unha cousa do Galitwitter. Sí, claro. A ver, eu centreime neles porque veñen como Twitter, pero xa digo, isto como estamos todos interconectados, pues, como observador externo, teño a sensación, sobre todo polo que me toca, e isto de novo é o que me pasa de isto, tócame pola parte de Twitch en galego, pola miña non me entero de nada, nin creo que sea parte de nada. Pero sí o que percibo é unha sensación de xente que quere ser parte de algo maior, que é algo moi lexítimo, e iso é o que autodenominan ou denominan Galitwitter. Entón, como é algo que cada un ten dentro de sí, si se sinte un non parte de eso que forman, pois de aí veñen que non exista, bueno, creo que non existe un Galitwitter, que existen moitos Galitwitter.
eu percibo así desde fora. Non creo que sexa tanto algo que podes decir ti sí, ti no, sino que hai persoas que sinten que o que fan nesas redes sociais e coa xente coa que se relacionan e que a veces coñecen en persoa e a veces no, ten que ser algo máis ou ten que significar algo máis que sexa unha rede social dunha multinacional estadounidense intentando sacar cartos. Vale, antes de que me respondas ao seguinte, non sei se vos queredes tamén dicir algo máis do Vale Twitter. No, eu do Twitter, é que a ti calquera se nada. Pareceme todo perfecto. Malva, non sei ti. É que non vos din a palabra, perdade, pero claro, centreime na xente de Twitter, perdón. No, pero o único de que teño que observar de Twitter é que ten o mesmo problema que ten TikTok, porque Twitter e TikTok son moi similares, son como... Twitter sería a versión escrita do TikTok, TikTok a versión en vídeo de Twitter, porque é como contido curto e tal, no que tes un tempo bastante limitado para explicarte, entón, nada máis pos unha opinión aí fora, o que vai pasar é que calquer persoa que non teña nada mellor que facer co seu día, o que vai facer vai ser coller, imaginar que todos os, como non cubres todos os aspectos da túa opinión, imaginar que ti queres decir algo co que non están de acordo e atacarte por esa movida imaginaria na súa cabeza. O cal é unha masiva perda de tempo e hai veces que todos caemos neso, porque dis en plan, non é o que quería decir, porque a xente non ten nada mellor que facer. Estamos aquí todos encerrados na casa, é o que hai. Entón, eso é a parte máis agotadora que ten Twitter, na miña opinión. Ese constante... dis un X, tú querías decir X e por eso quieres decir Y tamén. No, eso non é o que quería decir. Sí, pero es querías entender. Non din entender eso. Ti colleches a miña opinión super descontextualizada. Esa é a parte que máis preguiza me da a min de Twitter e tamén de TikTok, eso, que tens que estar constantemente explicando todos os aspectos das túas opinións a todas horas se non queres meterte en problemas ou non opinar sobre certos temas e punto. Estou completamente de acordo. Ademais, pareceme que vai contra como o formato Twitter ou formato TikTok, que tú tes un tempo ou un espazo moi limitado para dicir algo, obviamente, pois caes en generalidades, ou se cadra non usas o termo máis axeitado e tal, e hai xente que parece que xa vai a enfadarse. Bueno, por que me podo enfadar hoxe? Colles unha frase que non ten malicia ninguna, nin ten nada, basicamente, analízala dunha maneira loquísima, que non se che tería ocurrido a ti nin en 30 anos que estabas podendo dicir eso, e eso, desvirtúase todo, e logo, eso, que é super estéril todo o que se debate, porque non vai a máis, non sai de aí, para propio autoconsumo, todos os bifs e todas as polémicas que pode haber en Twitter son de autoconsumo, sai ao mundo exterior e non teñen especial relevancia, entón, eso sí que cansa moito, porque non chega a ningún lado, basicamente. Perdón, foi un apuntamento máis. Unha das cousas tamén que acontece moito nas redes é que a xente tende a deshumanizar a outra persoa. Entón, non tes en conta que, por exemplo, no caso do Twitter, que outra persoa que está detrás de ese tweet que está respondendo ou insultando é unha persoa. Estás dicindo algo igual a xente insultando, pois chamándolle de todo, que non lle dirías nunca a unha persoa que non coñeces na rúa. Xamais. Mas estás na internet e entón crees que tes todo o dereito de insultar, de dicir cousas sen lógica. E tamén quería falar de que iso acontece con contas persoais, non pode ser a miña, eu teño o meu nome aí claramente, pero acontece máis e é máis triste coa xente que leva contas de empresas, asociacións, de cousas, non? Os community managers. Que moitas veces, por exemplo, que sei, pois se a community manager do Twitter da Galega fai unha cousa, pois un tuit así con certa graza e tal, ten 20 respostas de xente pois insultando a Feijóo e cousas así. E dis, joder, pero non se trata diso. As críticas son correctas, mas non é o momento nin o lugar, e esa persoa que con toda esa ilusión dixo, vou facer algo divertido e diferente para chegar a máis xente, está recibindo un hate que non merece. E iso a xente é unha cousa que non acaba de entender, que hai persoas detrás das contas. E nós mesmos, digo, eu mesmo callo ás veces tamén niso, que non me decato de cando fago unha crítica, por exemplo, desde en galego digo eu moitas veces. Vámonos fatal. Despois de escribirla digo, joder, aí que non tiña que ter dito isto porque están facendo un traballo moi bo e moi necesario, esforzándose, e eu aquí sendo picuiñas que está como, ai, é que non é así, é que Cartaz é correcto, mira estes dicionarios que pon Cartaz.
Nada. Tampouco... Tranquilo, pero logo xa falamos. No, a ver, eu non debería estar aquí dando a miña opinión porque veño a moderar, pero eu creo que se algo vou ten Twitter é poder xerar debates que a veces son enriquecedores. Obviamente eu contra o hate, quero dicir, non hai nada que dicir, é eso que comentas ti, eu creo que todos podes estar de acordo con que non hai que pensar que hai unha persoa detrás. De feito, moitas veces o que dicías que se retroalimenta isto polo anonimato, non? Non sei se credes que... Viño falando antes no coche. Si credes que debería... Todas as redes en xeral, xa non falando nin de TikTok, nin de Twitter, nin de nada. Si, non sei, habería que pedir máis cousas a hora de crear unha conta, que non sexa tan fácil crear unha conta ou polo menos que teñas que estar identificado de verdade, non? Porque hai veces que pasan cousas moi fora de lugar. Eu quero facer unha pequena observación xa seguindo un pouco con este tema, que o feito de que cando pos a túa cara, igual isto Leti tamén é capaz de tal, cando pos a túa cara no que estás facendo, isto tamén creo que pasa moito en Twitter, a min pásame que cando subo vídeos cos meus colegas, teño un amigo que se chama Duarte, que subo moitos vídeos, teño varias amigas, Ana e Sandra, que subo tamén moitos vídeos, son os meus mellores amigos, e cando subo vídeos con eles moitas veces teño comentarios de xente en plan los shipeo, que es unha pareja moi bonita, está saliendo. Pareceme super inapropiado eso, pareceme unha falta de respeto, porque eu non son un personaje dunha serie, estes son os meus amigos, non me gusta ver a xente especulando sobre a natureza das miñas relacións cos meus colegas, é eso, por que non nos ven como persoas, venos como personaxes, que non se dan conta de que estou lendo eu os comentarios de xente como que quere que eu me líe ca miña amiga, e isto é moi raro, colega, somos dúas persoas reales que teñemos unha relación entre nós, estás ti proxectando desde aquí e podes proxectar na tua cabeza o que queiras, pero deixar o comentario xa, eu vou ler o comentario, eu son unha persoa que está lendo o comentario. Eso é unha movida un pouco que a min causa moitísima incomodidade, particularmente, eso que é de deshumanizar totalmente a persoa que estás vendo. Sobre todo cando ves moitas veces nas tuas redes, solamente existe no teu móvil, é como un personaje máis dunha serie, como se tivéramos un Juego de Tronos, igual. Sí, bueno, non sei, querías dicir algo? Non, eu que xa o dixen antes, pero, bueno, que hate entendo que é odio, porque que estás nos indo con as palabras en inglés, quero dicir aquí que eu teño 30 e tantos anos, sei que parece que teño menos, pero teño uns cuantos, na miña época non se usaban tantos términos en inglés, eu como hate ainda alcanzo, pero hai outros moitos que non vos entendo nada. Eu creo que o odio, se volvemos ao de antes, as redes sociais é o reflexo da sociedade. Que a diferencia de todo o que estades comentando entre todas, claro, escudaste nun anonimato, entón veste que a liberdade de poder decir o que queira, xusto como decía yo, ti non vas ir pola calle, non ves a alguén e ti, non o faz, habrá que non faga. Pero a min o que me preocupa é que se a rede é un reflexo da sociedade, a problemática non está en que haxa haters na rede, a problemática está en que socialmente que nos pasa para que estemos todos tan crispados. Porque hai unha crispación que parece que do outro son un poquinho máis de tolerancia, de tranquilidade, E logo, eu que falaba tamén un pouco malva, eu escudo moito, non vengo aquí a mezclar mi vida privada, non, pero escudo moito a miña persoa cos contos que conto en TikTok. É dicir, eu intento que, non por nada, non porque, a ver, non me paran as masas pola acera, sabes, pero, non, jolín, precisamente para que non me afecte na parte persoal. Porque eu sí que son unha persoa moi transparente, o sea, que me afectan moito as cousas, como falabaste antes en Twitter, e o mellor hai xente que pode apagar o móvil e dormir, eu creo que se expoño, despois non o podería xestionar. Entonces, pero o problema eu creo que é de quen ataca. Non creo que tuveramos nós que aprender a solucionar eses ataques, senón a base do problema, o sea, por que estamos tan crispados, que pasa? Sí, totalmente. O que quería dicir antes, claro, tens toda a razón con que, bueno, quero dicir, créase unha nova rede social, eu creo que o creador non se imagina o que pode acabar pasando aí. Entón, eu que dicía co tema de que sexa tan fácil crearse unha conta falsa e atacar, claro, é que o creador non se vai poñer a pensar a ver o que fan estes. É un pouco máis o que distí de problema social, de por que nos poñemos así todos. Sí. Pero, bueno, eu creo que neste caso pasa, bueno, estamos falando de TikTok en galego, Twitter en galego, Twitch en galego, pero pasa nas redes en xeral, non? Quería centrar o tema máis, pois iso, no galego, e como tamén saiu antes na anterior mesa, tranquilos que non vou facer ninguna corrección, nin nada de corrixir o galego, nin nada, non van por aí os tiros. Pois, un pouco, por que decidistes crear en galego
xa sei que moitos de vos me ides dicir pois porque eu falo galego e xa está, pero por que, ou se tivestes nalgún momento algún debate mental, se tivestes algún problema para facelo así, ou alguén, non sei, diversas situacións. Empezamos por onde querades, por aí, Malva. Eu xa puxen un chi outro día dicindo que estaba farta de contestar esta pregunta. Porque é a lingua que falo. Non falo castelán. Cando falo castelán sono ridícula. Non quero facer vídeos en castelán. Prefería parar de facer vídeos que facer vídeos en castelán. Eu fago vídeos en galego porque é a miña lingua, a lingua que uso, é a lingua tal. Gústame ver contido en galego, entonces vou facer o que me gusta ver. Nada máis. Non hai máis misterio. Neste tempo que levas sendo creadora en TikTok, entendo que non te replanteaches nada de cambiar de idioma nin nada, pero cousas que che pareceran fortes en plan, pois, máis alá de podes hablar en castellano nun vídeo, máis alá diso, cousas de ataque de verdade que tú dixeras, pois igual paro de facer vídeos porque igual me veñen a matar ou algo. No, a pesar de que tiven ya un par de amenazas de muerte e cousas así, sabes, en plan, a pesar de eso, non me chega, porque como que chega un momento de criarte no internet e que xa hai certas cousas que son normales, como a xente eso que non son ameazas reais, esas ameazas que che están facendo e tal, pero eso é máis que nada o agobio de saber que hai unha persoa a que lle provocas unha resposta emocional tan negativa que sinta a necesidade de ameazar a túa vida, sabes? Eso é o agobio. O agobio non é, a mí non me vai aparecer ninguén na casa a matarme, sabes? Non teño tanto impacto no mundo, pero si que teñan ese impulso, xerar ese impulso na xente, é un agobio porque sempre vas a acabar pensando, que fixen eu mal aquí? Ainda que non fixeras nada malo, porque hai xente que fai contido super amable, super que non ofenda a ninguén, e ainda así caen en movidas desas. Eso non é algo que se poda controlar, pero sí que... E, bueno, despois, a hora de falar galego, hai xente que me acusou de xenofobia por non facer vídeos en castelán, o cal parece super gracioso, pero, bueno, polo demais é eso, non sei, hai xente que tamén hai moito galegueiro que lle molesta que non faga vídeos sobre o que eles queren que faga vídeos, porque non falo máis do que fala xa todo o mundo, xa está falado 1000 veces, que máis de Rosalía, máis de Castelao, digo, pois hai máis cosas das que falar, digo, díxeme un pouco, en paz. Entón, eso, é unha mezcla de sempre hai alguén en todos os lados, en todo o espectro político que lle estás molestando, fagas o que fagas, e hai que aprender a vivir con eso, e ata que aprendes a vivir con eso, a estar sempre moi agobiado. Perdósme, salto pai, porque sinto que non estou falando demasiado de Twitch, centramos moito no hate en Twitter en xeral e tamén TikTok, así que imos contigo, Agos, sobre este tema, pero centrado en Twitch. Eu creo que en Twitch o que pasa que é unha cousa un pouco curiosa é que a comunidade realmente, a comunidade e a xente facendo contido para Twitch naceron non ao mesmo momento, pero moi de seguido. Entón, realmente sempre pode haber quen este por fora, quen non coñezamos, pero realmente casi todo o mundo que fai contido en Twitch está na comunidade, ou sabemos del, ou nos relacionamos con el. Eu creo que personalmente falei con todo o mundo que fai contidos en Twitch, entonces é moi difícil, por agora, que haxa ese contido de odio ou ese tipo de contidos. Tamén é certo que é todo moito máis frío, en sentido de que tú estás no mesmo momento en que alguén está dicindo algo, estás contestando, e ao revés. E iso é algo que a xente normalmente que ten a desfachatez de ir ali a insultar ou a dicir cousas xa non leva tan ben, porque non é o mismo enfrentarse que non é cara a cara, é algo moito máis directo que deixar unha mensaxe e irse a dormir, xa non nos fai tanto. Pero eu creo que ten máis que ver o primeiro, somos unha comunidade que nos relacionamos entre todos, que non todos falamos con todos, pero todos sabemos de todos, que temos un sitio máis ou menos onde todo o mundo se pode poner en contacto con todo o mundo. É un caso moi especial, moi concreto. Logo hai un feito que aproveito tamén para comentar aquí, que nós para Twitch
como tal non existimos. Twitch, o idioma galego non existe dentro de Twitch a efectos de nada, nin dunha etiqueta, nin do idioma da plataforma, nin de nada. Entón, realmente, temos que apoiar entre nós dunha forma máis directa para que a xente coñeza outras canles, para que a xente saiba outro tipo de contidos que se fan, e iso xa crea un vínculo, e a xente que vai dun sitio para outro é a través de canles que xa coñece. Entón, é difícil que alguén así random, aleatorio, chegue a un contido e se poña a insultalo e pase eso. Ademais do que dicías de que é máis difícil para a persoa que quere deixar ese comentario de odio, porque é máis un cara a cara, ainda que non sexa cara a cara, creo que tamén o que ten Twitch, que non teñen o resto das redes, ainda que en todas se pode bloquear, eliminar comentarios ou o que sexa, é o tema da moderación no chat, entón eso é un plus, non? Sí, ademais xusto estuvo moi de moda estes días. O día 1 hubo unha especie de folga por raids de odio, ponme un aprieto para traducir raid, Probablemente. como ataques de odio que sí que en países anglosaxóns e eu creo que en España tamén se dá algo, que de xente, o sea, streamers, xente que está facendo un directo que redirixe o seu público a outro directo para deixar mensaxes de odio. Nos, de novo, que somos unha comunidade que estamos aparte, ainda que nos queiran buscar, vamos a meterlle odio a un stream en galego, non existe. Ni pa ben, ni pa mal, non existe. Entón, sí que está moi de actualidade, pero incluso hoxe, claro, é que é todo así. Hoxe pola mañá despertamos cun mail de Twitch contándonos as maravillosas ferramentas que ten para moderar e para evitar ese tipo de cousas. Non son suficientes, están aí. Tamén Twitter fai uns días acaba ferramentas para moderar, de que se te contestan mal, que ellos meten unha suspensión. Sabemos que como un ser humano detrás moderando non vai haber ninguén, pero bueno, inténtalo. Seguimos con este tema por aí, sí. Eu, querendo xuntar un pouco o tema do Twitch co tema de por que facemos as cousas en galego. Penso que a pregunta non é por que facemos as cousas nós en galego, é por que hai xente galega que non fai cousas en galego, que se fai en castellano. E existe unha falacia que se repite moito que é para chegar a máis xente. Non por facelo en castellano vas chegar a máis xente. A un señor que vive no Perú non lle vai interesar que fales de galloso en castellano, porque non sabe quen é galloso. E existe moito diso, que a xente que fai un humor moi galego, moi culturalmente, con referentes culturais nosos, e pretende facelo en castellano para chegar a máis xente, pero non vai chegar. Ou mesmo que tentes facer o mesmo que están a facer xa polos países hispanófonos, copiar pois o estilo do Twitch, pois vou ser o novo Xocas, ou que sei. Queres facer ese tipo de conteúdos, xa hai xente que está facendo, o mercado está xa moi saturado. E en cambio, no Twitch en galego, corrixime se me equivoco, de media a xente que fai Twitch en galego, como existe unha comunidade detrás que está apoiando iso, ten máis suscriptores e máis visitas que a media de canais en castellano. Sí, o sea, unha cousa... Claro, unha das ventaxas, creo que Twitch non... O sea, Ibai é unha persoa e hai un Ibai, pero logo o normal é que a xente, pois creo que como un 80 ou un 85% da xente que emite en castelán ten un ou ninguna persoa vendo o directo. En Twitch en galego creo que non hai ninguna canle que teña menos de 3 ou 4 cada vez que fai directo. É dicir, solo por a comunidade, polo apoio, por xuntarse, xa estaríamos por riba do 95% das persoas que emiten. Claro, iso axuda. Eu creo que hai moitas outras cousas, e que incluso, se nos vamos a económico, facelo en galego ten moi sentido. É dicir, a segmentación, se nos vamos á segmentación que fan as marcas, a estar máis preto do consumidor, a poder facer anuncios ou cosas moito máis focalizadas, ten sentido. Sobre todo se temos en conta que pode ser dar o caso, pero de momento non hai ninguén que teña un público espectacular, que teña un ratio de visitas enorme. E incluso así, estamos fartos de ver contido noutras linguas que non son a nosa, estamos fartos de ver contidos en inglés cando nos costa seguir o que din, ou incluso sin entendelo directamente, porque nos interesa o que fai, porque o contido é moi interesante, porque a filmografía, porque a fotografía
cando nós consumimos non nos poñemos as barreiras que lle poñemos a xente cando se pon a crear. Entón non sei por qué, bueno, sí que sei por qué, porque ao final os que poñen os problemas son sempre os 4 iguais e nós cando consumimos non poñemos ningún deses problemas realmente. Un problema das cabezas, da historia do galego, de quen quedou arriba e quen quedou abaixo, problema que ven moi de atrás e que se focaliza e que volve a estar presente nas redes sociais. E que as redes sociais, o que decía Leti, son un reflexo da sociedade e as redes sociais, ademais, son un reflexo moito máis cru, porque quen pode ter un móvil non quen está abaixo, non é a clase obreira, ou quen se pode permitir pasar moitas horas diante do móvil non é a clase obreira, quen se pode permitir estar moito tempo buscando canles para meterlles odio, non é a clase de abaixo, non son a xente do rural que empeza a ter agora internet como para poder chegar a estar aí, non? Entonces, é un reflexo da sociedade, pero dunha certa sociedade. Entonces, é moi difícil, bueno, é unha situación moi complicada. Non sei se as dúas queredes dicir algo máis sobre isto, senón é que queda un pouquiño tempo, entón quería lanzar unha última pregunta así para concluir, pero se queredes dicir algo máis? Non, eu só que quero que nos poñan tamén TikTok en galego, eso sí, porque tens que escoller español ou portugués na aplicación, e eu creo que logo o algoritmo che vai a mostrar según o que é porque o temos que ter, pero falar galego porque sí, tampouco creo que sea digno de mención o feito que está ben facelo, pero que non é único, o sea, non só por eso ten valor o contido. Claro que sí. Pois quería preguntarvos así un pouco para concluir, como estamos aquí porque sodes creadores de contido, e porque queremos que isto siga medrando e que siga que se anime xente a facer contido e que non teña medo a facelo en galego. Unha conclusión final de cada un é un pouco de que decides a esa xente que se quere lanzar. Pois, como saliu o tema do odio, pois como facer esa barreira para que non che importe na tua vida persoal o que che poidan dicir. Que en canto ao galego tamén, pois que fagas oídos sordos e que te lances. Non sei, facer que sexa natural, crear contido e que sexa en galego, porque ao final é o noso día a día, non? Entón, comezamos por ti, imos así concluíndo. Pois, a ver, eu non foi unha cousa planeado de empezar a ter seguidores en TikTok, ou de que ter unha plataforma, aparecen diferentes plataformas e facer vídeos e tal, e facer contido, non foi unha cousa que planeada en ningún momento, foi unha cousa que me pasou un pouco por accidente, así que non podo dicir en plan, pois eu decidín este día lanzarme, non, entón non teño un consello para eso. O que sí que podo dicir é que hai que, se queres facer contido nas redes, tens que ser moi consciente de que nunca vas contentar a todo o mundo. Eso parece que é unha cousa como super básica e que seguramente que escutastes moitísimas veces, pero que é literalmente imposible e ides ter ese impulso. Se queredes facer contido e nunca vos expuxestes tanto, ides ter o impulso de querer contentar a todo o mundo e non ides ser capaces e ides vos frustrar. Entrades sendo moi conscientes de que ese é o panorama, de que sempre vai haber algunha persoa, inda que intente explicarte, inda que intentes non ofender a ninguén, sempre vai haber algún ofendido por aí e sempre vas ter que lidiar con eso. Tanto personalmente, como despois coller a túa estrategia en redes de contesto, non lles contesto, fago isto, fago outro, pois cada un aí fai o que considero que lle funciona mellor. Leti non contesta, eu sí. Eu se non contesto, queimame a mí, eu estou pensando, ai, Dios, que ganas teño de tal. Leti, en cambio, non, eu sería peor contestarlle. Aí cada un sabe o que quere, entonces aí cada un... Vale, perfecto. Perdoa que te corte, que xa non temos moito máis tempo. Podemos ir rapidísimamente. Eu nada, eu que só quero que se a xente cree, o sea, lle apetece crear contido que o faga, que sea en galego moitísimo mellor, se é en positivo e con menos crispación, pois moitísimo mellor, e se é para rirse, facemos falta mulleres para facer rir, e para rirnos, que non somos só produtos de Instagram para moda, para maquillaxe, para... sin máis, o sea, non... Claro que sí. Facelo sanamente e para diante. Claro que sí. Por aquí? Pois eu teria casi que repetir o que dixo Leti, porque uso Twitter e creo contido en Twitter, pero de maneira non profesional, entón eso ten que ser algo divertido, ten que ser algo que se reporte cousas positivas, non crispación, non ameazas, no momento, o sea, hai que traballar para que o resultado, a resposta sexa positiva. Eu, rapidísimamente, non vou engadir nada que xa dixeron, falaron ben e dixeron todo o que había que dicir, entón,
Voume limitar a citar un tuit que fixo unha vez a Fratorrado, penso que foi, que di, fala de galego, cona. Acabamos por aí, Agos. A mí gustaría que todo o mundo que está aquí na casa e eso se animase en algún momento a crear algún tipo de contido. Moita xente non chegará a publicalo, moita xente publicará unha vez solo, pero no proceso van a aprender moito. Tanto sobre o contido, porque tenan que informarse sobre as plataformas e os medios e todo. E se o fan galego, pois moitísimo mellor. Moi ben, pois ata aquí chegaríamos, seguiríamos falando, pero xa vistes que se nos foi o tempo voando. Pois nada, moitas grazas a vos por vir, ao público tamén por interesarse en vir e grazas tamén á organización por querer contar comigo, claro que sí. Não está perto do lar, vou acabar com isto, mas tu queres jogar. Já sei do que é preciso, é só coisa de já, esquece tudo isso, tu não queres brigar. E fazes muito bem, estás a procurar, mas longe daqui é, de pronto para show. Não estou perto do mal, vou acabar com isto, não dá para jogar. Já sei do que preciso, do fundo do mal,
mas tu queres jogar. Já sei do que é preciso, é só coisa de já. Esquece tudo isso, tu não queres brigar. E fazes muito bem, estás a procurar, mas longe de quem é, de pronto para show. Já sei do que preciso, não estou perto do mal. Vou acabar com isto, não dá para jogar. Já sei do que preciso, prazer do fundo do mal. Esquece tudo isso, não dá para falar. E fazes muito bem, estás a procurar, mas longe daqui é, está pronto para show. Já sei do que preciso, não estou perto do lar. Vou acabar com isto, mas tu queres jogar. Já sei do que é preciso, é só coisa de já. Esquece tudo isso, tu não queres brigar. E fazes muito bem, estás a procurar, mas longe de quem é, de pronto para show.
tudo isso. Não dá para falar.